Que nada más, que has dicho falacia del hombre bajo diciendo que si nosotros compramos al joven, eso lo dices tú realmente, pero me hace gracia es que critiques las fiestas cuando al final criticas nuestras fiestas y al final en San Cebrián de Viñas, pues al final tenéis que hacer un festival que es exactamente lo mismo que decíamos nosotros aquí, llevando a París de Noia, Panorama y la Gramola, San lo mismo, pero con la diferencia de que paga la Xunta y la Diputación, mientras que aquí pagamos el Concello de Ourense. Es decir, hacéis lo mismo, pero utilizando dinero de la Xunta y la Diputación. Porque ahí la fiesta todas de momento los paga el Concello de Ourense, de momento, porque el Concello de Ourense es el único municipio de todo Galicia donde la Xunta de Galicia no le da un euro para las fiestas. En los carnavales nos dio creo que 15.000 euros, es decir, pagó el 2%, y no da nada. Y cualquier festival, bueno o de mierda, que se haga por ahí, que no tiene a nadie, verás a la Xunta de Galicia pagando. Y resulta que en Ourense, que ya empezamos a ser famosos por nuestras fiestas, ni un duro la Xunta, ni está ni se le espera. Esperemos que eso cambie. Ahora nuestra concelleira Noa Rouco va a hablar con los responsables de la Xunta de Galicia para hablar de ese tema. Y nada más. Decía antes también, Erea Blanco decía, están aquí los bomberos, a ver si lle paga o que se lles debe. Decía Erea, pues para sacar el tema, efectivamente los bomberos han venido aquí al salón de plenos y ahora se van y han subido arriba. Y yo quisiera decir dos cosas. Usted debería saber, Erea Blanco, que ustedes nunca critican a los funcionarios, como ayer. Ayer hubo un bulo de una tala de árboles en el Posío. Sí, podéis esperar un segundillo que me refiero ahora a vosotros en 2 minutos. Había una tala en el Posío y era un bulo y estaban allí diciendo a ver si era el concello. Y usted debería saber que si se cortan árboles en el Posío para replantar otros, si se hace, son los técnicos. Creo que ayer estaba Alba en la reunión. Entonces son los técnicos. Si alguna vez se decide cortar un árbol en el Posío, lo deciden principalmente los técnicos. Y ustedes nunca critican a los técnicos. Bueno, pues usted ahora dice págase o que se debe. Entonces usted está criticando a los técnicos, porque usted debería ser que la maquinaria de la contabilidad es de los técnicos, es funcionarial. Y luego también me llama la atención de una cosa, casi todo el mundo que viene al salón de plenos, como por ejemplo ahora que han venido los bomberos, cada vez que viene al salón de plenos un colectivo, es como el chiste aquel que dice, todo el mundo va a su rollo menos yo que voy al mío. Oiga, poca gente viene aquí al salón de plenos por interés ajeno. Solamente una persona que ha fallecido ya, señor Carlasca, y la señorita Olga, que está ahí pleno tras pleno. Son las únicas dos personas que van a los plenos por interés ajeno. Todos los que demás, si vienen de vez en cuando, es porque hay de lo mío, ¿qué hay de lo mío? Oiga, y servicio público, nada. Servicio público aquí, nada. Porque resulta que, no, perdona, resulta, no, porque tú no hables que no tienes ahora noticias. Vamos a ver, vamos a ver. Pero vamos a ver. Escúchame una cosa, Ruth Reza. Ruth Reza, tú no puedes hablar cuando no estás en uso de la palabra. Y si digo algo que no te gusta, pues te tienes que callar y, como suele decir, joderte. Tú no... Pero vamos a ver, pero cómo? Escucha, es que si no callas, te hago una llamada. Tienes una llamada al orden. Tienes una llamada al orden. Tienes una llamada al orden. Si seguís hablando, tenéis una llamada al orden y os vais fuera. Tienes una llamada al orden. Tienes dos llamadas al orden. La siguiente te vas. Y tú tienes dos llamadas al orden. Al siguiente te vas. No se puede hablar cuando está en uso de la palabra otra persona. ¿Vale? ¿Vale? Entonces, si digo algo que no te gusta, no tienes uso de la palabra. Entonces, cuando vienen aquí los bomberos, vienen por su sueldo. No vienen por servicio público de ayudar a los demás. Vienen preguntando por su sueldo. No puedes hablar, Ruth. Entonces, yo no estoy diciendo que no presten un servicio público. Estoy diciendo que cuando vienen aquí a protestar, protestan por su sueldo. ¿Qué hay de lo mío? No están protestando por mejoras para la ciudad. Están pidiendo su sueldo. Y su sueldo están pidiendo los complementos, unos complementos tremendamente altos. Y tienen un sueldo que es mucho superior al de la media del sector privado, los bomberos. ¿Vale? ¿Entiendes? ¿Vale? Y ese es el tema. Entonces, aquí es qué hay de lo mío, qué hay de lo mío. Por eso estoy diciendo que Olga viene aquí cuando no es que hay de lo mío, igual que venía el señor Carlasca. Es lo que quiero decir. Y la mayoría de la gente que viene aquí al salón de plenos, que llena de vez en cuando, es porque qué hay de lo mío. Y eso no es ni servicio público. Es lo que quise decir. No estoy diciendo que los bomberos no presten un servicio público. Claro que lo presten igual que los taxistas y la policía local y los conductores de bus están prestando un servicio público. ¿Vale? Están prestando un servicio público. ¿Vale? Y pues eso es lo que quise decir. Bueno, pues nada más. Vamos ya a votar en esto, en esta moción del Partido Popular, que yo entiendo que es demagógica. A más no poder. Votos a favor, por favor, desta moción? BNG, PSOE e PP. Abstención, Democracia Ourensana. E votos en contra, ninguno. 6.4. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á adopción de medidas que palien as actuais dificultades ao acceso á vivenda e favorezcan a emancipación xuvenil no Concello de Ourense. Vai falar por espacio de 5 minutos no primeiro turno o señor Seara, por favor, cando queira. Moitas grazas. Os bomberos veñen aquí porque se adebeda diñeiro, porque ademais eso di unha sentenza xudicial, porque ademais neste pleno aprobouse unha modificación de crédito para pagarlles. E se vostede non lle paga, non busque excusas. E o que non lle permito é que non nos deixe falar e aínda por encima diga que nos jodemos. Aquí non se jode nadie. Ou vostede entende a democracia como? Así, desa maneira, dicindo que non se pode falar e ademais que nos temos que joder. Solo puedes hablar en tu turno de palabra, Luis. Ben, vou a centrarme na moción. O outro día publicaba o CIS que a vivenda é o principal problema no Estado español, situándose en casi o 30%. É dicir, unha de cada tres persoas considera que o principal problema que existe na sociedade a día de hoxe é a dificultade o problema de acceso á vivenda. E cando unha de cada tres persoas considera iso, é que estamos diante dun problema enorme, que ademais colide con un dereito recollido na Constitución, que é o dereito a disfrutar dunha vivenda digna e axeitada. Non fai falta que o diga o CIS, abonda con por a orella e escoitar o que di a xente na rúa, non? E nós é o que levamos facendo desde hai moito tempo. E por eso, esta non é a primeira vez que traemos a debate esta cuestión. Quero lembrar que xa en xaneiro do 2023 instamos a inclusión de Ourense no plan de vivenda pública impulsada polo Estado e pola Xunta de Galiza, e en 2024 instábamos ao Goberno local a elaborar unha ordenanza reguladora dos usos de vivendas para fins turísticos para adiantármonos e evitar as consecuencias que isto xa está a provocar noutros concellos do país. Os datos que están saindo e que saíron recentemente din que se disparou o acceso ao alugueiro, facendo imposible que unha maioría de cidadáns de Ourense, especialmente mozos e mozas, pero tamén pensionistas, poidan alugar unha vivenda. Os últimos datos coñecidos dinnos que o incremento na última década é de perto do 55%, situándose ao aluguer medio no entorno dos 550 euros. Isto é especialmente gravoso nunha provincia e nun concello onde temos os salarios e as pensións máis baixas do Estado. Cando unha persoa ten que adicar máis do 50% ao pago do alugueiro, ao final, desgraciadamente, vai a ter que escoller entre poder comer ou non pasar frío. E iso lévanos a outra situación da que falaremos despois, que ten que ver co senfogarismo e ca pobreza enerxética. E o problema da carestía do aluguer non é pola falta de stock de vivenda, xa que hai moita disponible no mercado, e se non, darei un par de datos. O 44% das vivendas da provincia de Ourense están baleiras. E nada máis e nada menos que na cidade de Ourense temos 15.000 vivendas baleiras e sen uso. E evidentemente, nesta suba desmesurada do aluguer da vivenda hai factores que están a condicionar. Hai factores como a configuración dunha nova burbulla inmobiliaria con características singulares. Estamos nun novo ciclo especulativo caracterizado pola procura da maximización de beneficios a través do mercado do aluguer residencial e turístico, o aumento tamén da compravenda de inmobles usados, a maior presenza de grandes capitais e acumulación de inmobles por parte das rendas máis altas, rendas que se ven claramente beneficiadas neste concello a través dunha rebaixa impositiva do IBI pactada no seu día entre Partido Popular e Democracia Ourensana. Unha rebaixa impositiva que beneficia aos grandes tenedores. Hai un dato que apareceu estes días que creo que é sobrecolledor. Unha entidade bancaria como es la Caixa ten no seu poder máis de 22.000 vivendas en propiedade. Hai moitos fondos de inversión como Blackstone que teñen máis de 18.000 vivendas en propiedade. Por tanto, estáse convertindo o fenómeno da vivenda nun problema de importantes consecuencias e, sobre todo, nunha burbulla. Espera, se acabó el tiempo. Le pongo más. Lo agotó hablando de los bomberos al principio. Pois agradézollo. Digo que diante deste problema hai dous xeitos de reaxir. Un póndose de perfil, que é o que ten feito este goberno durante os 6 anos que leva no mandato, ou coller o boi polos cornos asumindo as competencias que establece a Lei de Bases de Réxime Local con esta materia. O artigo 25 di que o Concello exercerá en todo caso competencias propias en promoción e xestión de vivenda de protección pública, conservación e rehabilitación de edificación. E a maiores diso tamén utilizar e empregar as ferramentas de disciplina urbanística que establece a Lei do Solo de Galiza. Nós plantexamos dúas propostas concretas, que é a da constitución dunha empresa municipal de vivenda, como xa están a facer na Coruña e en Santiago, e tamén axudar aos mozos e mozas, un dos sectores máis damnificados por a carestía da vivenda, na constitución dunha oficina de emancipación xuvenil que axude o problema de acceso á vivenda tamén nos procesos de emancipación, dándolle apoio e asesoramento nesta fase tan importante do seu ciclo vital. Moitas grazas. Moi ben. Un segundo. O que dicía, a mí non me importa darlle máis tempo, obviamente, para que termine, pero claro, está en uso da súa palabra. O que lle quixen dicir antes é, si no te gusta, pues te jodes. Obviamente es porque si no tienes el turno de palabra, no puedes hablar, tienes que joder, claro. Es lo que quise decir. Bueno, ahora es el Partido Socialista. ¿Quién va a hablar? Es Alba. Un segundiño, por favor. Cuando quieras. Non tengo micro. Ahora. Bo día. Pois, obviamente, imos a votar a favor desta moción porque, evidentemente, nós tamén defendemos a vivenda como dereito e non como privilexio nin como negocio. Ben, con todo, a creación dunha oficina, neste caso de emancipación xuvenil, pero unha oficina de vivenda en xeral, é unha proposta lóxica e necesaria, sí, pero hai que entender o contexto inmobiliario e político que vivimos en Ourense. Me explico. Non abonda con abrir unha oficina porque hai que dotala de bases de funcionamento claros, de medios técnicos e humanos, pero sobre todo hai que dotala de vontade política real que lle dé a vida. Se non, pois corre o risco de ser simplemente outro edificio municipal baleiro máis como tantos solares que enchen Ourense e que ninguén se preocupa por recuperar. É certo que necesitamos estas oficinas, pero necesitamos, antes que nada, políticas públicas serias de vivenda, que no Concello de Ourense hai cero. Nin sequera no borrador de orzamentos famoso que só algúns privilexiados tiveron a sorte de poder ver, chiváronme que non hai ningunha partida asignada a esta área. Ningunha vontade de actuar sobre o problema de acceso á vivenda, ningunha iniciativa de xestión de suelo, nin público nin privado, e ningunha política seria de recuperación de espazos abandonados. Queremos aproveitar para lembrar que Ourense nas últimas décadas sufriu un proceso de despoboamento progresivo agravado pola inacción dos sucesivos gobernos municipais, pola falta de rehabilitación e pola ausencia de incentivos para recuperar vivendas en mal estado. Esta realidade efectivamente golpea moi duramente a xente nova, porque tenemos os alugueiros polos ceos, vivendas indignas e salarios que non permiten nin sequera soñar con emanciparse. Creo que o resultado é claro, pero que isto, como comentaban os compañeiros do Bloque Nacionalista Galego, non afecta solo a xente moza, por suposto tamén ás familias de rentas baixas e a traballadoras, pero é que o límite ao que está chegando o precio do aluguer está facendo que moitas pensións dos nosos maiores non cheguen. E, como sabemos, Ourense é unha cidade moi envellecida. Entón, hai que actuar sobre o problema de raíz. É imprescindible, imprescindible actualizar de forma urxente O rexistro de solares e vivendas baleiras. Ourense está cheo de edificios abandonados, e non só no casco histórico, que tamén hai noutros moitos barrios, e isto pois non pode seguir así. Hai que ser tamén valentes e utilizar as ferramentas legais que temos ao noso alcance, sexan execucións forzosas ou cargas fiscais específicas para propietarios incumplidores, como recolle a normativa legal. E, por suposto, estamos tamén de acordo en controlar as vivendas de uso turístico. É certo que Ourense non ten o mesmo problema, a mesma gravidade neste eido, pero sí que está empezando a supoñer un problema porque se suma ao de vivendas baleiras polo mero feito de que reducen a oferta residencial real e disparan os prezos. Nestes intres, todo o que non se dedique a uso residencial efectivo é un lastre. Así que, votaremos a favor desta moción? Pois sí, porque compartimos o mesmo obxectivo, pero tamén queremos deixar claro que non é suficiente crear estructuras baleiras. Hai que darlle un contido real, porque isto é como comezar un pouco a casa polo tellado. Primeiro temos que xestionar as vivendas, as baleiras e as que están en mal estado, porque se non xestionamos as vivendas, para que queremos a oficina? E isto, a día de hoxe, neste concello, con este goberno municipal, parece imposible. E sobre a necesidade dunha empresa pública de vivenda, pois sí, pero o mesmo sempre que sexa un instrumento real e eficaz para crear un parque público de vivendas que poida garantir o acceso a unha vivenda digna. O lóxico, se un goberno municipal quere traer solucións e pór encima da mesa medidas, sería comezar por todo isto. Pero como aquí non hai lóxica, bueno, pois non facer nada nesta materia pois é un abandono en toda regla a unha inmensa maioría social. E senón que veñan polo barrio da Ponte tamén. Bueno, remato dicindo que todo isto require moita altura de miras e, como todos sabemos, nesta alcaldía altura hai pouca. Grazas. Moi ben, e para rematar esta ronda primeira, temos a Sonia Oganda do Partido Popular, exconcelleira de Urbanismo. Cando queira, Sonia Oganda. Gracias, señor alcalde. Muy buenos días. Hoy hablamos de un tema muy serio, el acceso a la vivienda, la mayor preocupación de los ourensanos y de todos los españoles. Pero, pese a ello, el bloque nacionalista intenta hacer de esta preocupación una demagogia. En el Partido Popular, vaya por delante, somos sensibles con el problema de la vivienda, pero no se soluciona a golpe de titulares ni con promesas imposibles. Crear vivienda pública exige presupuestos, competencias y, sobre todo, responsabilidad. Y estas mociones lo que hacen es generar expectativas que no se van a cumplir y aumentar la frustración en aquellas personas que necesitan una vivienda acorde con sus necesidades económicas. Voy a analizar tanto el diagnóstico como las dos peticiones de la moción del Bloque Nacionalista. En el diagnóstico nos hablan de la falta de oferta disponible. Sí, efectivamente, el acceso a la vivienda es un grave problema, sobre todo de los más jóvenes y de las familias económicamente vulnerables. Pero limitar el precio en el mercado de alquiler pidiendo zonas tensionadas no hace más que empeorar la situación. Además, las reformas legales de los últimos años lo que han hecho es agravar aún más esta situación. La fallida Ley Estatal de Vivienda, que entró en vigor el 25 de mayo de 2023, es un claro ejemplo de ello. La ocupación ha aumentado con las reformas legales. El tiempo en que tarda un propietario en recuperar su vivienda, depende de la ciudad de la que estemos hablando, es de al menos un año. Y además tiene que incurrir en una serie de gastos para poder desalojar al ocupante ilegal. Vaya panorama. Pero es que no queda aquí la cosa. Se ha optado por ralentizar y suspender el procedimiento judicial cuando implique el lanzamiento de personas vulnerables por culpa de la falta de vivienda social por parte del Estado. ¿Saben qué significa esto? Pues esto significa ni más ni menos que el Estado traslada al particular que ofrece su vivienda en el mercado de alquiler que la obligación de una alternativa habitacional a su falta de vivienda pública. El Estado no tiene vivienda pública y le traslada el problema a los propietarios particulares. En su diagnóstico también nos hablan del incremento de pisos destinados a satisfacer la demanda turística. Regular no es prohibir. Las viviendas de uso turístico ya están reguladas en Galicia en la Ley 7/2011 y ampliadas por el Decreto 12/2017. Con lo cual, el debate de regular lo que ya está regulado es un absurdo. Miren ustedes, la falta de protección y la inseguridad jurídica es lo que hace que viviendas del mercado de alquiler tradicional deriven cada vez más en alquiler vacacional. Y tampoco estoy de acuerdo con ustedes, ni comparto la demonización que se quiere hacer de estas viviendas de uso vacacionales y menos aún en la ciudad de Ourense. Sobre los dos acuerdos que proponen en su moción. Instar al Ayuntamiento a habilitar una oficina municipal de emancipación juvenil, cuyo objetivo sea el de asesorar y orientar a los jóvenes en el proceso de emancipación. Vamos a ver. Para la gestión de los recursos públicos es esencial evitar duplicidades. Lo que ustedes pretenden es que el ayuntamiento cree una oficina para asesorar a jóvenes sobre ayudas y subvenciones que otorgan otras administraciones. Pues a ver, lo lógico sería que esos jóvenes acudan a asesorarse y a tramitarlas ante los organismos que la conceden. Porque yo no sé si lo saben, pero se lo explico yo. La Dirección General de Juventud de la Xunta de Galicia, que está en la avenida de Habana 81 Bajo, se puede acudir presencialmente y a través de la web, ofrece un montón de ayudas, asesoramiento al emprendimiento, ofertas de empleo, cursos. Y el Instituto Gallego de Vivienda y Suelo, IGVS, en la calle Sáenz Díez 1, ofrece, entre otras, ayudas económicas a los jóvenes de entre 18 y 35 años para financiar vivienda, ya sea en régimen de alquiler o de compra. Desde nuestro punto de vista, crear esta oficina supondría que el ayuntamiento sería un mero intermediario, pero por nosotros que no quede. Seguiré en mi segunda intervención. Muy bien. Luis Seara y Ruth Reza, antes, retomando el tema de antes, lo que no se puede es hacer una jauría cuando no se tiene el uso de la palabra, porque si vosotros me decís quiero intervenir, solo se pueden intervenir por alusiones, pero es mucho mejor dejar intervenir con micrófono abierto que hacer una jauría. Y además es mucho más enriquecedor para el debate y además la población lo agradece porque la gente quiere oír de qué estamos hablando aquí. Entonces, a gritar con el micrófono cerrado, nadie te oye y solamente disturbas al pleno. Entonces es mucho mejor pedir la palabra, y yo, desde luego, prefiero dar la palabra, aunque no esté en el uso, que lo otro, porque si no, no sirve de nada, la población los ciudadanos no te van a escuchar gritando, solamente molestas, aquí es lo que quería decir. Bueno, respecto a esta moción que trae aquí el BNG, yo creo que la moción, la intención, entre comillas, es buena porque es intentar hacer algo ante un problema muy grave, pero me hace gracia porque ahora el PP acusaba, no sé si era el PP o el PSOE, no era el PP, acusaba al BNG de lo mismo. El PP acusaba al BNG de lo mismo que antes hizo el PP, que decía, oye, ustedes aquí tratan de un problema, lo quieren convertir en demagogia, sí, pero vosotros antes con los estudiantes estabais haciendo realmente lo mismo. Creo que esta moción que trae aquí el bloque tiene ciertas incongruencias o por lo menos contradicciones del partido que le emite. Vosotros estáis hablando aquí de crear el tema de una empresa pública para el tema de un parque de viviendas y todo eso, pero vosotros ha habido, no sé cuántas veces, si 100 o 1000, que habéis criticado ferozmente la empresa pública de la Diputación en el tema de los solares y de viviendas, que pregunté antes, porque no me acordaba cómo se llamaba, que me dicen que es Urba Ourense. Bueno, pues ustedes, el BNG, está plagada la Diputación de Intervenciones, donde dicen que es un chiringuito, una mafia y donde solo se va a robar. Entonces, oiga, ustedes quieren hacer en Orense lo mismo que allí están criticando, en Orense, quiero decir, en el Concello de Orense quieren hacer lo mismo que allí están criticando. Entonces, es una contradicción. Recuerdo además, señor Luis Seara, que usted era uno de los cerebros de la Diputación del BNG, porque era personal de confianza y era la persona que escribía muchísimas mociones y contestaciones. ¿Cuántas veces argumentó usted en contra, por favor, de Urba Ourense? Cientos argumentaste. Y ahora vienes aquí y dices, oiga, hay que hacer aquí lo que hacen en la Diputación. No. Después también criticaste la Caixa. Es que la Caixa tiene 20.000 viviendas, es una vergüenza. Te recuerdo que la Caixa era pública y allí tenían en Cataluña la Caixa y aquí teníamos Caixa Ourense, que por cierto no la robaron. Vale, pero coño, era una empresa pública. ¿Y por qué se fueron a tomar por culo las cajas? Porque empezaron a meterse los políticos diciendo, no, no, es que aquí tiene que tener voz y voto todo el mundo. Y en el Consejo de Administración estaba todo quisque. Y aquello era un cachondeo. Por eso fue el carallo. ¿Y usted quiere hacer algo ahora con esa filosofía? No. Este tema de crear una empresa pública lo defiende mucho Paco Cacharro, nos lo dijo cantidad de veces, porque dice que al parecer pues estaba en la Diputación y él siempre lo ve bien y ayudó a montar en la Diputación, no sé si una o por lo menos o más. Entonces, crear una empresa pública ante algo tan delicado y especulativo como es la vivienda puede estar bien, yo creo que sí. Mal gestionada va a ser un desastre, pero bien gestionada yo creo que va a estar bien. Pero hay muchas contradicciones. Usted apuesta por eso. Sin embargo, cuando nosotros le dijimos de remunicipalizar la Plaza de Abastos, usted dijo que para nada. Y ahora, sin embargo, aquí quiere hacer una empresa pública porque... Entonces no entendemos. O sea, usted utiliza el mercado privado y público según le convenga. Como los placeros son sus amigos, no, la Plaza de Abastos no se remunicipaliza. Pero, como queda muy bien criticar a las empresas del agua, la empresa del agua sí que la remunicipalizo. Y luego, como queda muy bien criticar a los promotores inmobiliarios, sí, aquí me meto en la vivienda. Y ahora acaba de decir el BNG que critica la bajada del IBI. Oiga, resulta que aquella bajada del IBI, donde los artífices fuimos nosotros, porque supusimos condición al PP en una cosa que nos pedía y nos necesitaba, y el PP accedió a bajar el IBI por nuestra presión, que se bajó en torno a un 20%, el IBI de esta ciudad, que lo recuerde todo el mundo, pues resulta que ahora el bloque lo critica. ¿Eso qué significa? Que cuando gobierna usted, por coherencia, lo tiene que subir. Que lo sepa todo el mundo, que sepa todo el mundo que tiene vivienda, y también más subir los alquileres, porque dice usted, no, es que son los grandes tenedores, no. Se beneficia todo el mundo. Hombre, el que más tiene, más se beneficia. Hombre, claro. Pero se beneficia todo el mundo. Ahora, con su táctica de subir el IBI, también van a subir los alquileres, señor, porque suben los costos. Y, obviamente, el dueño le va a repercutir, quiera o no, los gastos a los inquilinos. Bueno, pues estamos a favor, pero no podemos votar a favor porque es tremendamente imprecisa, porque aquí habla de crear un parque de viviendas para tener que unas viviendas públicas e irlas alquilando. Nosotros eso no lo vemos. Nosotros creemos que es mucha mejor filosofía, y apuntaba algo Alba diciendo que es fundamental un tema de registro de solares vacíos o algo así, y lo que nosotros nos habían dicho sobre este tema hace ya varios meses que estamos mirando es que el Concello, apuntando lo que decía, nos dijeron hace unos meses que el Concello tiene que articular, y estamos mirando si es posible, en aquellos solares vacíos o viviendas en estado de ruína que llevan más de 2 años, el Concello puede acometer su compra por el 50% de su valor catastral. Entonces, yo no veo mal que el ayuntamiento cree una empresa pública para poner en marcha todas aquellas viviendas potenciales que están ahora mismo en la ruína. Eso realmente yo creo que sí sería interesante, comprar, vender, obviamente si hubiera beneficios, y ahí sí que la especulación sería buena para el ayuntamiento, porque se diera dinero del ayuntamiento, no comprar y mal vender, obviamente, que no van a especular con esas herramientas, pues promotores inmobiliarios millonarios. Quien se tiene que beneficiar es la población. Y entonces nosotros no veríamos mal eso, y además llevamos meses planteándolos. Pero lo que aquí propone el PP, el BNG, son dos cosas un poco raras. Número uno, claro, un parque de viviendas. Yo no creo que el Concello deba tener muchas viviendas y ponerse a alquilar. Yo creo que, como he dicho antes, el ayuntamiento es la administración pobre, y si no lo hace la Xunta de Galicia bien, ni lo hace el Estado, es difícil que lo haga el Concello. Y máxime tener un patrimonio de viviendas. Otra cosa es promover, comprar y vender rápido. Comprar y vender rápido para poner en valor todos los pisos y casas vacías y medio en ruína y solares vacíos que hay en Orense. Eso sí que lo veríamos bien, pero esta moción no va por ahí. Y luego el punto número 2 también dice instar ao Goberno Municipal de Ourense a habilitar unha oficina municipal de emancipación xuvenil como alternativa, é dicir, asesorar e orientar aos mozos e mozas. Yo esto no lo veo. Mire, esto de aquí es porque el ayuntamiento, entienden que el ayuntamiento puede hacer de todo. Entonces, le ponemos etiquetas a todo. Y lo que dije un día aquí del PSOE que decía, no, ustedes con crear la oficina de tal ya quedan tranquilos. No, con crear una pegatina. Entonces, es lo que yo le decía, no, ustedes ahora ya quedan tranquilos, que se ayuda a la vivienda haciendo una oficina de consulta y ayuda a la vivienda. Ya quedan tranquilos cuando realmente eso no vale para nada. Y nosotros pegatinas no. Lo mismo que el ayuntamiento. Nosotros tenemos una oficina para asesorar a la gente que está en paro, para ayudarla a conseguir empleo. No sirve para nada. Solo sirve para dar empleo a las personas que trabajan ahí. Solo sirve para eso. Va, pero ya tenemos la pegatina, estamos colaborando para que no haya empleo. Eso es hipocresía, con nosotros para eso no cuenten. Esto nos parece una mala medida. Por eso nos vamos a abstener. Vamos ya al segundo turno, por favor. Por favor, 4 minutos, señor Seara, cuando quiera. Gracias. A ver, cantas cousas, non? Bueno, nós criticamos o funcionamento de Urbourense porque tiñamos motivos, razóns de peso e porque ese instrumento que se creou e que era a priori un bon instrumento, acabou deixando máis de 20 millóns de euros de pufo que temos que pagar todas e todos os veciños de Ourense. Efectivamente, na Diputación creouse unha empresa pública, pero é unha empresa pública na que a parte pública ten Menor peso que a parte privada, que é a Cuourense. Creo, si mal non recordo, que a Deputación ten o 33% desa empresa. E falaba tamén do IBI, efectivamente, nós estamos en contra daqueles impostos que benefician aos grandes tenedores. O gran beneficiado da rebaixa do IBI, entre outros, é vostede, que ten un número moi significativo de inmobles nesta cidade, non? En relación con algo que se plantexaba aquí tamén do rexistro de Soares. O rexistro de Soares xa existe desde hai moito tempo. O que habería que saber é cal é a xestión que se ten feito desde urbanismo para poder recuperar gran parte deses edificios que moitos deles están en situación de ruína. E falaba tamén de pegatinas. Home, tamén é curioso que vostede fale de pegatinas cando hai moi poucos días acaba de dicir, acaba de propor que se constitúa unha empresa municipal para a xestión da auga, non? Bueno, entón, quero dicir que as pegatinas, bueno, pois cada un utilízaas como considera, non? E a respecto desta cuestión, direille algo despois. Mire, si queremos que a vivenda sexa un dereito, os poderes públicos teñen que promover as condicións necesarias e establecer as normas para facer efectivo ese dereito, porque senón o que estamos provocando é o efecto contrario. E eu antes dicíalle, equivoqueime por certo no dato, que rectificarei agora, o mercado inmobiliario español está dominado por un pequeno número de grandes propietarios, tanto públicos como privados. CaixaBank, con 25.000 vivendas, é un actor importante, pero non o único. Blackstone, por exemplo, ten unha gran cantidad de vivendas, arredor de 20.000 repartidas en diferentes sociedades. Por certo, saben a quen lle vendeu un número moi significativo de vivendas? Quen lle vendeu a Blackstone un número moi significativo de vivendas? Pois unha persoa que se apellida Aznar. Unha persoa que se apellida Aznar. Concretamente o fillo de Aznar e de Ana Botella, que, por certo, vendeu tamén 1.860 vivendas de protección pública a ese fondo buitre no ano 2013. Bueno, por tanto, eu non sei se ese é o modelo que defende o Partido Popular, desde logo non é o modelo que defende o Bloque Nacionalista Galego, non? E o que defendemos nós non debe ser tan malo cando en Madrid existe unha empresa pública de vivenda. Digo eu que se fora malo, a presidenta e o alcalde de Madrid xa terían desmantelado esa empresa, non? Parece que non é así. Outra cousa é como se utiliza, para que se utiliza, con que obxectivo se utiliza e cales son as finalidades que se perseguen. E eu creo que a proposta é unha proposta valente. Fíxese que nós na proposta pedimos que se estude, non pedimos que mañá se teña que constituir a empresa, que se estude a viabilidade e a posibilidade de constituir esa empresa. E aproveito Por as festas do Couto que chamaron. Aproveito, alcalde, e aproveitando tamén que están os medios de comunicación e que son os fedatarios, non, da realidade. O outro día vostede convocounos e lanzounos un guante, non? Un guante que era sobre a posibilidade de non concesionar a auga e ir a unha empresa pública que xestione o servizo da auga. Bueno, nós recollemos o guante, pero para falar, como se dixo aquí, hai que falar sobre cuestións concretas, tanxibles e sobre bases sólidas, non? E por que a auga e non outros servizos? Porque vostede dicía que as concesións son antesala da corrupción. E eu pódolle comprar ese discurso, non? Por tanto, cando haya tutelado público é unha garantía para que non haxa corrupción. Pero por que a auga e non o lixo? Por que o lixo e non a vivenda? Etcétera, etcétera. Entón, si vostede quere falar en serio desta cuestión, e non decirnos, oye, que os parece sí ou no? No, si vostede quere falar desta cuestión en serio, nós estamos dispostos a falar, a sentar, pero ten que ser sobre algo concreto, tanxible, non sobre quimeras e sobre ideas eureka. Moitas grazas. Nunca deja de sorprenderme, señor Seara. Como dicen los americanos, wonder will never cease, que es lo mismo. Bueno, ¿a quién le toca entonces? ¿Al BNG? No, al PSOE, ¿no? Alba, un segundiño. Alba, cuando quieras. Vale. Partido Popular, señora Sonia Ogando, ocupación, en serio. É tan ridículo que nin sequera vou perder o tempo con isto. A lei de vivenda fracasou. Vai a preguntar a Barcelona. A lei de vivenda é sistemáticamente boicoteada polas comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular. Vivendas de uso turístico, miren, inseguridade xurídica non é para o propietario. A inseguridade xurídica é para a persoa que non sabe se o mes que vén vai poder pagar o seu aluguer ou vai a estar na calle porque queren pór no seu piso un Airbnb. Esa é a inseguridade que vivimos. Unha cidade que expulsa aos seus veciños para facerlle sitio aos turistas non é unha cidade, é un decorado. O turismo debe ser compatible coa vida, porque nós non queremos un parque temático, queremos unha cidade de verdade. Miren, o Partido Popular non fala de dereitos, fala de negocios. Para eles a vivenda é un produto, para nós é o noso fogar. E entre protexer a propiedade de quen especula e o teito de quen o necesita, o Partido Socialista témolo claro. Vostedes non defenden a vivenda, defenden os seus pisos e a súa rentabilidade. Prefiren que os demais se deixen máis de medio sueldo en pagar un piso vello que tocar un solo céntimo de quen vive de rentas. Isto non é política, señores do Partido Popular, é servilismo ao lobby inmobiliario. Como supoño que tamén sacarán peito na súa segunda quenda do bono Emancípate, xa lle digo, insuficiente e mal xestionado, máis de 2 anos de retraso e sen contestar aos solicitantes. Igual isto non pasaría se tivesen unha oficina de emancipación xuvenil con apoio directo. Seguro que tamén van sacar peito da cantidade de vivendas en construcción que ten a Xunta de Galicia. 130 vivendas nos últimos anos nunha cidade de máis de 100.000 habitantes. 130. Solucionado o problema da vivenda, eh? A Xunta en Ourense ten solucionado o problema da vivenda. En fin, bueno, vou aproveitar. Moi bonita a performance, pero non, a ninguén lle gustan as obras das Caldas. Gracias por nada outra vez. Rogámoslle tamén que esas vivendas que van a construír sexan de boa calidad. Chegou a decir que en Ourense ninguén pasa fame. Igual esa estratexia pasa fame. Igual esa estratexia, negar a maior. Pregúntolle que me conteste despois. En Ourense temos problemas de acceso á vivenda? Non sei. O Concello ten competencias directas, sabémolo, nunca é tarde. E se non, pode tamén iluminarnos o señor alcalde, que, como dixo o meu compañeiro Luís, é un gran terratenente, non ou non? Non ten propiedades? Non sei, porque o seu patrimonio, como tampouco o publica, non o sabemos. Igual, algún tip sobre o mercado inmobiliario poden darnos aquí os compañeiros de Democracia Ourensana. Moitas gracias. No, no es que esté amable contigo, es que a diferencia de ti, yo no soy un sectario, un fanático como tú. Entonces, si dices algo interesante, lo reconozco, cosa que tú nunca harías. Esa es la diferencia. No estoy amable, simplemente no soy un fanático sectario como eres tú. Por favor, Partido Popular, Sonia Ogando, ¿no? Cuando quieras, Sonia. A ver, doña Alba, la verdad es que hay muchas formas de decir las cosas y a usted siempre la chulería y la prepotencia la matan. Que usted me diga que no existe la ocupación es que usted no pisa ni un juzgado o que en su familia no tienen ese problema. En cuanto al Estado, el Estado claro que es el culpable de que no haya vivienda pública y ahora le voy a dar los datos. Voy a seguir hablando de vivienda y voy con el segundo acuerdo de la moción del Bloque Nacionalista. Nos dicen estudiar la viabilidad de la creación de una empresa municipal de vivienda para adquirir vivienda pública para conformar un parque de viviendas públicas. En serio, ¿de verdad creen que podemos crear de la nada un parque de viviendas públicas sin presupuesto ni competencias? Miren, por un lado, el Gobierno, doña Alba, acaba de crear la empresa estatal de viviendas. Comienza con una licitación de 1.600 viviendas a nivel nacional. Pero, por otro lado, la Xunta de Galicia también ha creado en noviembre de 2024 la Sociedad de Vivienda Pública de Galicia, la cual desarrollará vivienda pública en la totalidad de nuestra comunidad autónoma. Para nuestra ciudad de Ourense, Se ha aprobado el mayor número de viviendas de protección oficial de nuestra historia. 1.640 viviendas para 1.640 unidades familiares, o lo que es lo mismo, más de 7.000 vecinos. 1.640 viviendas en el ámbito denominado El Escorial, situado en el 21. 16 hectáreas en donde habrá medidas de flexibilización burocrática y los plazos se reducirán a la mitad. Se podrán alternar los tres regímenes de protección oficial, especial, general y concertado. 1.312 viviendas, el 20% en vivienda libre, y de las viviendas destinadas al alquiler se reservará el 40% para menores de 36 años. Y a ustedes, que les gustan mucho los datos, les diré que a día de hoy hay 815 personas demandantes de vivienda de protección oficial, por lo que la Xunta de Galicia dará cobertura no solo en la ciudad, sino al área metropolitana. Y como somos conscientes también del grave problema de la vivienda, la Xunta de Galicia va a contribuir con el Ayuntamiento de Ourense a dinamizar el casco histórico de nuestra ciudad al haber declarado a Ourense área rexurbe. El objetivo de este programa es que la Xunta de Galicia adquiera inmuebles y luego los envíe al mercado de alquiler para todos aquellos ciudadanos que estén inscritos en el registro de demandas de vivienda. Pero ya lo dice el Bloque Nacionalista en su moción. El Ayuntamiento tiene las competencias del artículo 25.2 de la Ley 7/1985 del 2 de abril. Al Ayuntamiento lo que le tenemos que pedir es que faciliten y agilicen las licencias, que impulsen rehabilitación con fondos europeos, que pongan freno y solucionen ya el problema tan grave que tenemos con edificios abandonados y en ruinas, ya que el régimen especial de reforma interior está caduco. También estoy de acuerdo en que se actualice el registro de las viviendas libres. Lo que no es serio pretender es que el ayuntamiento actúe como un gran operador inmobiliario de vivienda pública cuando no tiene capacidad económica, estructura administrativa ni las competencias que ustedes pretenden. Y, señor Seara, ¿cuál es nuestro modelo? Bueno, pues frente a la política de los titulares, nosotros apostamos por la política de los resultados. Gracias. Clavaste el tiempo, Sonia. Bueno, por contestarle a ustedes. Bueno, el tema del IBI. Señor Seara, usted sabe que hay impuestos que son progresivos, como es el de la renta, donde paga más el que más gana, y luego hay otros impuestos donde realmente son tasas para todos igual, y obviamente el que más compre, más paga. Por ejemplo, el tema del IVA, si una persona compra 6 coches, va a pagar mucho más IVA que uno que compra 6. Entonces hay dos tipos de impuestos. El tema del IBI es uno de esos impuestos. No creo yo que ya lo intentamos mirar, el tema de que el IBI lo paguen según renta no es fácil. Que pague más quien más tiene. Bueno, no es fácil, ha habido que algunas sentencias en contra. En cualquier caso, entonces usted está diciendo que en el tema del IBI, usted está a favor de subir el IBI, porque está en contra de bajarlo. Y en el tema del IVA igual. Oiga, en el tema del IVA, quien más paga es quien más compra. Entonces también vamos a subir el IVA, según su extraña lógica. Ha dicho usted también antes una frase que es para la historia y me parece genial, señor Seara. Ha dicho usted que los medios de comunicación son los fedatarios de la realidad. Es una frase cojonuda y genial. Yo me pregunto si todo este peloteo a ciertos colectivos si realmente les rentúa a nivel electoral, ¿no? O sea, voy a quedar bien con los placeros, que son 40, aunque quede mal con todos los comerciantes de Orense, voy a quedar bien con los medios de comunicación, que ya no los lee nadie. Yo realmente no entiendo si electoralmente a qué viene a hacer la pelota a quien no le da ni un voto. El otro día me comentaban que había un acto de una asociación de vecinos de no sé qué, de las Burgas, no sé cuándo, y fueron 20 personas a ese acto, y de esas 20 personas, 7 políticos. Y había 4 de un partido político de aquí, creo que del PP. Es increíble. A todas las meriendas de negros van los políticos. Eso sí, si mañana una asociación de vecinos le llaman de las Curruxeiras para un problema, allí se van 24 concejales del PP, PSOE y BNG. Ahora, como llamen los del Couto con un problema de 5.000 vecinos, eso me importa un bledo. ¿Por qué? Porque lo que me vuelve loco es la pegatina. Asociación de vecinos tal. Esto me vuelve loco. Y usted lo que decía antes fue increíble. Resulta que dice usted que a ver cuándo nos sentamos para dialogar. Y esto cuando hago unha junta de portavoces para decirle que queremos remunicipalizar el agua, me dice, non, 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 esto non me vale, sentarse a falar en serio. O sea, esto es una broma. O sea, primero dicen que cuando nos llaman para hablar. Una vez que los llamamos para hablar, te dicen en serio. Pero que estábamos riendo, pusimos chistes de Eugenio ahí en la sala de alcaldía, pusimos algunos chistes de Eugenio, algo, ¿qué pasó aquí? Resulta, esto me recuerda a lo de los Simpson, aquello, cuando dice Lisa Simpson, copié. Dice, ¿qué quieres decir? Que copié. No sé qué pretendes decir. Pues esto realmente es lo mismo, señor. Lo que está claro es que el señor Seara solamente es palabrería. Empresa pública sí, de palabra, porque ni siquiera cuando gobiernan ellos. No hay más que ver el Ayuntamiento de Pontevedra y de Santiago, donde está todo privatizado. ¿Vale? Y ahora, con el tema del agua, es tan precario y no saben qué hacer con ella. Y están pensando en hacer una empresa pública. ¿Vale? En tema de vivienda... ¿Quiere decir algo, señor? No, ahora mejor, si no queda muy monótono mi speech, por favor. Señor alcalde, el otro día fuimos a un homenaje a una ciudadana de esta ciudad que fue presidenta de una asociación de vecinos y los vecinos del casco histórico de esa asociación, de la que yo, por ejemplo, soy socio. Eso lo expliqué, porque el agua tiene inversiones y es a 25 años y no nos queremos atar a una empresa a 25 años. Digo, usted es un mentiroso, porque le dije precisamente porque el agua sí y las demás no, señor. Algo tangible, pero vamos a ver. Luego me dice Sonia Ogando que hay que agilizar las licencias. Cuando no estaban agilizadas es cuando eras tú concejala de urbanismo. Ahora están yendo muy bien y es más, hemos puesto en marcha y somos los primeros de Galicia en poner en marcha que se pueda hacer a través de una sociedad que son instantáneos, prácticamente instantáneas, y lo hemos puesto en marcha nosotros, que ustedes no ponen nada de eso. Lo que dice Alba me parece impresionante, porque es lo mismo que hace ahora mismo, está haciendo el gobierno. Yo no sé qué pasó con el apagón, obviamente que no soy un experto como sí soy en los buses, pero en el tema del apagón yo no tengo ni idea. Pero sí que es verdad que el gobierno no quiere ni oír hablar de que las eólicas tengan algo que ver. Yo no sé si las eólicas tuvieron que ver con el apagón y las energías renovables, no tengo ni idea. Pero el gobierno no quiere decir nada, nada de lo que pueda ir contra su niña bonita, ¿no? Y ahora aquí está igual el PSOE, negando que en España existen ocupas, que es lo que decía Sonia. Además, no hay dos tipos de ocupas, los que van por la fuerza, se meten dentro y tal, y los que no pagan y tardas en echarles un año y dos. Y claro, ahí el gobierno no, los propietarios, sean ricos o de clase media, tienen que hacer el trabajo social, porque tienes que apoquinar tú. Es como cuando ayer fue el día del trabajo. Esto en el día del trabajo tenemos un problema tremendo con las bajas laborales, porque se están disparando. ¿Y qué ocurre con las bajas laborales? Coño, yo no veo nada mal que una persona, obviamente, que tiene el problema de que tiene un problema de salud, pues entre todos le ayudemos mientras está de baja laboral. ¡Coño! Pero es que el empresario tiene que pagar un 30%. No, hombre, el gasto social que lo ponga el gobierno, que no lo pongan los empresarios. Porque cada vez que una persona está de baja, una parte la paga el empresario. ¿Por qué tiene el empresario que poner una parte social? La tendrían que poner todos. Eso es lo que realmente está mal. Y con los ocupas es exactamente lo mismo. Una persona que no la puedes echar de un piso durante un año, ¿qué hace? Hace que muchos no quieran alquilar. Y por eso, no por eso hay problema de vivienda, porque hay muchos pisos vacíos porque la gente tiene miedo a alquilar. Unos sí y otros no. Pero claro, vosotros no queréis hacer nada de lo que sea el símbolo, el ítem equivocado. Ay, por Dios, ¿cómo vamos a echar por la fuerza a alguien de una vivienda? Pero sí le estáis haciendo daño a mucha gente que no puede acceder a la vivienda, por culpa de unos cuantos que están ocupando los pisos de forma ilegal. Y no tengo nada más que decir. Ah, ¿quiere decir algo el señor Seara? Vale, así despois yo tamén digo outra cosa. No, digo que hai un terceiro tipo de ocupas, que son os que están xestionando unha concesión administrativa pública sin contrato e ca anuencia do goberno municipal de turno. Se refiere, por ejemplo, al tema de la pajarera, que creo que ya tiene la orden de desahucio. Pero lo que me hace gracia es que usted se preocupa. Fíjese ustedes por qué también es un sectario. Usted se preocupa, y tiene un filtro, se preocupa de que la pajarera, han estado pagando 5.000 euros al mes y ahora desde hace unos meses han pagado, van pagando, ¿cómo se dice?, a trancas y a barrancas, pero llevan unos meses sin pagar, ¿no? Y ahora están, y resulta que esa gente, Seara está todos los días preguntando a ver cuándo los echamos de ahí, porque los tíos están sin pagar. Pero de los que están en la Alameda no dice nada, que también están sin pagar. De eso no dice nada, eso le parece bien, todos los de la Alameda. Fíjese cómo tiene dos varas de medir. Pues mire, señor Seara, nada más. Simplemente decirle que antes le pido disculpas porque cogí el teléfono, porque aunque parece que yo estoy aquí atendiendo a todos y contestándole, que lo hago, estoy gestionando la ciudad. El que llamaba era de las fiestas del Couto, porque creo que son este mes de mayo ya. Las fiestas del Couto son dentro de 15 días, o sea que son ya las fiestas de mayo. Y me estaban también diciendo cómo iba el autobús este, el número 5. Aquí o compañeiro Luis Seara ten un tema persoal, digo para non andar enredando, proceder á votación. Ten ao seu pai agora mesmo que baixou a urxencias. Solicítolle, si vos parece ben, adiantar a moción do sen fogarismo. agora para que poda marchar, vale? Sí, pero ahora vamos a votar. E que moción hai que cambiar? 6.6. Digo para non andar, porque está incómodo, vale? 6.6. 6.6. Bueno, vamos a votar ahora. Iba a decir algo más, pero ya no lo digo. Vamos a votar, por favor. Votos a favor. PSOE y BNG votan a favor de esta moción y abstención entendemos que el Partido Popular y Democracia Ourensana. Ahora nos tocaría la moción 6.5. ¿Y qué quieren? ¿Adelantarla? ¿Cambiarla? Por el punto 6, porque va a intervenir señor Seara. Muy bien. Entonces hacemos la moción la 6.6. Muy bien. Sería moción del Grupo Municipal Socialista para a elaboración e aprobación dunha estrategia municipal que aborda a problemática do senfogarismo na cidade e a reactivación de programas e servicios de promoción de saúde e prevención de adiccións no Concello de Ourense. Despois desta moción vén a 6.5, despois a 6.7. Entonces, en esta moción é o Partido Socialista, non? Entonces, nesta moción cinco minutos ten, por favor, quen ten que falar é Natalia Beneítez, un segundiño, cando queiras. Vale, moitas grazas, alcalde. Tratarei de ser o máis breve e concisa tamén, dadas as circunstancias. Traemos esta iniciativa a este pleno de maio porque os datos están aí, están na rúa e son evidentes. Nos últimos anos, todos sabedes que o nivel de pobreza na poboación da nosa cidade incrementouse sustancialmente. A imaxe viva de todo isto é a proliferación tamén e o aumento de persoas sen teito que viven na rúa e que aumentaron tamén exponencialmente, que hoxe son arredor de 50 persoas que diariamente viven na rúa, durmen nos parques públicos, en outros lugares inapropiados da nosa cidade e que, loxicamente, xeran preocupación, tamén incomodidade a todos os veciños e veciñas de Ourense, independentemente do barrio onde vivan. Quizáis está máis de moda ou é máis evidente en barrios que temos falado aquí, como a Ponte, o 21 ou o Pino. E agora mesmo nos pensamos, dende o Grupo Municipal Socialista, que isto non se trata só de un tema de seguridade, senón que temos que afrontalo dende o Concello de Ourense, dende o punto de vista da humanidade. Por iso, e porque a maioría das persoas sen teito que temos agora mesmo na rúa, que son atendidas dunha maneira impecable por Cruz Vermella neste caso e por outros colectivos como son Cáritas ou a Asociación Juan Soñador, pois esa maioría de persoas responden a un perfil concreto que son persoas adictas, toxicómanas, a maioría delas sen ningún tipo de soporte familiar e tamén con adiccións non de hoxe para mañán, senón de longo percorrido. Ben, nós creemos que é o momento de que o Concello de Ourense actúe. Non se trata dun tema de seguridade, senón que hai que afrontar dende un punto de vista interdisciplinar. E a que me refiro? O Concello de Ourense sí ten competencias. Temos unha infraestructura municipal da que todos estamos orgullosos e orgullosas, que é o noso fogar do transeúnte, que funciona dende fai moitos anos, que se reformou fai xa, creo que, se non me equivoco, unha década, e que ten unhas instalacións dignas, pero que non é suficiente para atender esta demanda da actualidade. Hoxe hai 50 persoas aproximadamente na rúa e o fogar do transeúnte oferta arredor de 20 prazas soamente para esas persoas sin teito, sen contar que a estadía mínima está reducida a 3 días e que o regulamento, todos sabemos, dende fai moitos anos que quedou obsoleto. Tamén o Concello de Ourense ten que tomar partido noutras cousas. As campañas de prevención de adiccións e as campañas informativas para a mocidade, non só para a mocidade, para todos e para todas, desapareceron nos últimos anos. Falábamos no anterior pleno de que partidas como a de prevención de drogodependencias fulmináronse e desviáronse a outros cometidos por parte do actual goberno municipal. Por iso, e porque fogar do transeúnte, modificalo, adaptalo e mellorar a atención interdisciplinar a esas persoas para lograr de verdade unha reinserción social que é o obxectivo que debemos pretender dende esta administración pública. E finalmente pedímoslle, ahora que falamos de orzamentos, que se volvan a dotar partidas, pero non para suprimilas e derivalas a outras cousas, senón para que no futuro podamos evitar que moitas destas persoas acaben morrendo. ou a mocidade non teña información suficiente para decir non ás drogas nin a outras adiccións que poden acabar cas súas vidas e cas súas familias. E pola miña parte nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, Natalia. Pois vamos con prisa, Luís. Ojalá que o de teu pai non sea absolutamente nada. Tes agora 5 minutos. Moitas grazas. Nada, brevemente, hai primeiro decir que estamos de acordo e a favor da moción que presenta o PSOE, que hai datos que son verdadeiramente preocupantes, segundo os datos que publica o Instituto Nacional de Estatística na súa enquisa Persoas sen fogar, que se corresponde co ano 2022 porque é a última publicada e fanse cada 10 anos, hai en Galiza aproximadamente 2.400 persoas sen fogar, unha cifra considerablemente superior á de 2012 e que supón un incremento do 25% nos últimos 10 anos. E estes datos amosan tamén, ademais, que Galiza está por riba da media do Estado español no que atinxe ao número de persoas sen fogar en relación á poboación. Pero máis aló dos fríos datos estatísticos, cometeríamos un profundo erro se pensáramos que o senfogarismo se limita exclusivamente a durmir na rúa. Para nada. Afecta non só ás persoas que carecen dun teito baixo que durmir, tamén a aquelas que malviven en vivendas indignas. E as mulleres son, segundo sinalan os profesionais do terceiro sector, as máis vulnerables. Os expertos constatan unha mudanza no perfil das persoas sen teito no último lustro. Se ben antes adoitaban ser varóns de mediana idade sen cargas familiares, están a aumentar os casos de familias enteiras que se ven na rúa, e especialmente, como dixen antes, as mulleres moito máis vulnerables, polo que se fai necesario abordar tamén esta cuestión desde unha perspectiva de xénero. Esquecemos o senfogarismo mergullado das mulleres cando se mete en casas de familiares para evitar perder os fillos ou as que teñen que convivir co seu agresor porque non teñen unha alternativa habitacional. E quería facer unha referencia breve a unha cuestión que se plantexa na moción en relación co perfil da persoa sen teito no noso concello. No regulamento do fogar de transeúnte sinálase como un dos requisitos para poder acceder a ese recurso municipal non presentar signos externos de embriaguez ou estar baixo os efectos do consumo de drogas tóxicas, estupefacientes ou sustancias psicotrópicas. Isto por o perfil, e ademais tal e como se sinala na moción, inviabiliza na práctica que as persoas sen teito, moitas das cales son politoxicómanas, poidan acceder a este recurso do Concello. Nada máis, dicir, insisto, que vamos a apoiar a moción e eu téñome que ausentar. Moitas grazas. Gracias, Luís. Pois insisto, sei que falo en nome de todos, que teu pai se mellore o antes posible. Gracias por aínda así intervir, facer a túa intervención. Por parte do Partido Popular, Inma, espera un segundo, poñemos un, dos, tres... Ahora que xa se ausentó Luis. Bueno, Inma, cuando queiras. Quería desearle a Luis que no fuera nada lo de su padre. Bueno, tal y como bien explican los compañeros del Grupo Municipal Socialista, es evidente que la pobreza, la inflación y determinantes socioeconómicos han incrementado el número de personas que, por desgracia, se encuentran sin hogar en Ourense. Y en nuestro papel de representantes públicos debemos de garantizar que ningún vecino sin hogar duerma en la calle. No podemos vivir ajenos a una realidad que está ahí, porque no son números, son personas, son vecinos de Ourense que por diferentes motivos acaban durmiendo en la intemperie sin un techo donde resguardarse. En ese sentido, también el uso indebido del espacio público también genera tensiones en la convivencia, además de evidenciar que el Concello no es capaz de dar solución a una problemática social de primer nivel. Es cierto que contamos con recursos e instalaciones como el hogar del transeúnte, pero es evidente que debemos de hacer un examen exhaustivo ante esta necesidad urgente y o bien ampliar o el número de plazas o bien poner a disposición nuevos lugares habilitados. El Concello, ya digo, debe de actuar con decisión ante esta necesidad de primera magnitud y garantizar recursos, pues, a través de los servicios sociales. Y si es necesaria, pues, alguna actualización de la normativa o una regulación de este espacio, pues debemos de ponernos a ello cuanto antes. Mire, el sinhogarismo representa una de las formas más severas de exclusión social y erradicarlo debe de ser una prioridad asistencial para todas las administraciones públicas, también para el Concello de Ourense. De hecho, en el año 2021, los Estados europeos se comprometieron en Lisboa a que en el año 2030 no hubiera ninguna persona viviendo en la calle. Este compromiso no se circunscribe simplemente a Europa o a España o a la comunidad autónoma, también a nivel del gobierno local. Debemos, como corporación municipal, ser capaces de atajar y de dar apoyo a esos vecinos que en momentos de dificultad económica, pues, se ven en la necesidad de dormir en la calle. Evidentemente, es esencial centrarnos en aquellas medidas o políticas que se pueden llevar a cabo desde una institución local. Ustedes en la moción hablan también de atajar la pobreza energética o la carencia alimentaria. Yo creo que en este caso es fundamental la colaboración no solo de asociaciones, sino también de instituciones sociales e incluso del Gobierno autonómico, para hacer una estrategia global que pueda dar respuesta a esto con las capacidades competenciales adecuadas. Y luego hablan también en la moción de recuperar y dotar de asignación los programas y servicios de salud. Bueno, aquí no podemos estar más de acuerdo. Tanto es así que se trata de una iniciativa que desde el Partido Popular llevamos meses, desde las primeras semanas de gobierno, demandando. Demandamos que la Concellería de Sanidade deste Concello debe de ser eso, unha concellería de sanidade. Pero eso pasa necesariamente por dotarla de actividad. Debemos de colocar la salud de nuestros vecinos en el centro de las políticas municipales y asegurar que hacemos todo lo posible en cuanto a la promoción y prevención de la salud a nivel local. La Concellería de Sanidad tiene el potencial para convertirse en un instrumento de mejora para la calidad de vida de todos los ourensanos y ourensanas. Y eso pasa, como tantas veces hemos recalcado en este salón de plenos, por implementar un plan municipal de salud y ejecutar políticas que no necesariamente tienen que ser altamente costosas, pero sí que van a redundar en la mejoría de la calidad de vida de todos nuestros vecinos. Es importante diseñar políticas adecuadas que atajen las distintas perspectivas el problema de las adicciones y sus consecuencias sociales y sanitarias. Es decir, llevar a cabo acciones concretas para prevenir las conductas adictivas en la sociedad y especialmente, en los adolescentes y en los jóvenes. El objetivo principal debe de ser que los individuos no desarrollen una adicción sin olvidarnos de conseguir que las personas adopten estilos de vida saludable a ser posible desde la infancia. La prevención debe de promover una sociedad sin adicciones y para ello debemos de actuar en la educación, informando y formando a las personas sobre los peligros de las adicciones, asesorarlos para que identifiquen los factores de riesgo y darle las habilidades necesarias para gestionen los problemas de la manera más adecuada y reforzar positivamente los comportamientos saludables. ¿Sigo en la siguiente o me dejas que te...? Termina, termina. Existen múltiples concellos de nuestro entorno que cuentan con planes municipales de drogodependencias actualizados. Sin ir más lejos, son las ciudades de Vigo y de Lugo cuentan con ellos. Me gustaría comentarlo no solo por la comparación con otras realidades que nos son cercanas nos pueden ayudar a gestionar políticas más eficaces o más eficientes, sino también para poner de manifiesto que realmente son planes que se hacen, que existen y que son posibles. Lo digo, ahora mismo no está el señor alcalde, pero cuántas veces en este salón de plenos se ha menospreciado este tipo de planes y esta estrategia de prevención sanitaria. Y se ha querido ocultar la falta de programas de salud pública diciendo que no son competencias municipales. Miren, la política sanitaria del Concello puede ir mucho más allá y tener mucha más repercusión solo si ustedes quieren que así sea y se apuestan por ello. Para ello sería fundamental generar un diálogo con los actores implicados. Es fundamental conocer la realidad de mano de entidades y de instituciones sociales y generar una red en base a eso de formaciones, de políticas y de medidas públicas encaminadas a la promoción y a la prevención de la salud a nivel local. Y antes de acabar, solo una pequeña reflexión, trayendo a la memoria el fallecimiento del Papa Francisco hoy en nuestra labor de concejales, justo que hablamos de un problema tan grave como son las personas sin hogar, decía: La política, tan denigrada, es una forma altísima de caridad porque busca el bien común. Ojalá mantengamos viva esa definición. Gracias. Gracias, Inma. Y por parte del grupo de gobierno, paso la palabra a mi compañera Tamara cuando quieras. Bos días a todos. Bueno, un nome a que espero que non sexa nada grave o do señor Seara. Ben, vamos a partir da premisa inicial de que, efectivamente, a situación das persoas sen fogar empeorou nos últimos datos, nos últimos anos, perdón, son datos, como dixo o señor Seara, que aporta o INE e que diferentes organizacións como Cáritas nos fan constar a cotío. Ben, eles mesmos tamén establecen que estas causas poden ser moi diversas, dende desemprego, crise de vivenda, procesos migratorios, e aí sí que non quero entrar <clears throat> porque non vamos a falar da labor do Goberno central nas políticas de migración, que entón isto sí que soaría xa a chiste e non estamos para chistes. A nivel municipal, sí se están a facer traballos con estes colectivos, aínda que se pretende facer crer que aquí non se fai nada por o senfogarismo. Por exemplo, como xa dixeron, temos un albergue municipal con 20 prazas, temos atención de traballadoras sociais a estes colectivos, precisamente, por exemplo, os dos usuarios do albergue prestan servizo a máis do 50% dos seus usuarios que queren esta prestación. Temos itinerarios de inserción, colaboramos moi a cotío con entidades como Cruz Vermella ou Cáritas, que antes se mencionou de que non hai unha colaboración plena que sí que se está a facer, creo que foi a señora Iria, con resposta habitacional, axuda en documentación, apoio psicolóxico, programas de formación. Temos unha coordinación coas UNIS a cotío para programas como ASIS de axuda de inclusión social ou axudas de emerxencia social para que estas primeiras respostas habitacionales podan darse. E logo temos programas como as actividades de tardes de lecer, onde, bueno, Cruz Vermella, aquí temos as diferentes actividades que realizan e o número de persoas que atenden ao longo dos meses. Traballan con eles en foros, obradoiros formativos, sesións individuais, logo sesións incluso individualizadas con cada un deles. Entón, no tocante á primeira premisa que se pretende facer crer que aquí non estamos a facer nada, pois non é certo, sí se está a facer. No segundo punto, que insta esta moción a modificar e mellorar o regulamento e funcionamento do albergue, traigo aquí o regulamento, algúns de vos xa mencionastes algunhas das cousas. Este regulamento, que foi aprobado no 2013, precisamente cando gobernaban vostedes, establece, o anterior era de 2009, establece unhas normas básicas. Teñen que estar agora de entrada e identificarse. Non poden entrar drogados ou alcoholizados, como se dixo. Algo normal para a convivencia. Deixan as súas pertenzas nunha consigna, pechada ao entrar. Teñen que ducharse ao entrar, logo das 11 teñen silencio, deben ter comportamentos cívicos cos demais usuarios, só poderán estar 3 días cada 3 meses, salvo que o considere a traballadora social, como suele acontecer, para ampliar o plazo ata 6 meses, por respostas, programas e demais que se xeran con eles. Teñen dereito a unha cama individual, almorzo, comida e cea, servicio de lavandería, kit de hixiene e nova roupa interior, asistencia en tardes de lecer e inserción con traballadoras sociais. Ben, normas básicas. Non se lles exixe ni se lles pide nada para entrar ao fogar transeúnte que non sea algo que está, bueno, na cabeza de todos, é dicir, que se teñan que duchar ao entrar, que teñan que entrar á súa hora, que teñan que ter unha hora de silencio e que garden unhas normas de convivencia. Que se pode facer unha nova modificación destas normas que son de 2013? Home, sí. Por exemplo, na última que se fixo, un dos cambios máis polémicos da 2009 ao 2013 foi que os usuarios tiñan que acreditar, bueno, non podían entrar con enfermidades contaxiosas e agora sí, que xa foi polémico no seu momento. E agora o que se contempla, por exemplo, que se ven redactado nesta moción, é que poidan entrar con animais. No seu momento non se contemplou cando fixestes vostedes, agora sí. Que se poden revisar, pero as normas que hai son normas básicas, están ben. Nadie está dicindo que estén mal. A ver, digo eu, se lle pide o esencial. Por último, recuperar e dotar asignación económica para programas, servicios de promoción de saúde xa se fan. Se me deixas continuar un pouco, así non teñas... Vale, por exemplo, programas que di tanto un grupo como outro que non se están a dotar. Programas dende a Concellería de Saúde que se levan a cabo da Rede Xunta, por exemplo, de prevención, Vixía, programas para mozos, Sabes, para mulleres en risco de exclusión social que comentou Seara, SMAF, apoia a familias en situacións conflictivas, Escolle, cursos alternativos a sancións por infrinxir cando se bebe na rúa, de asistencia, como por exemplo, Unidade de Asistencia de Drogodependencias e Alcohólicos Anónimos, o que chamamos a UCA, é unha unidade que a nivel, a día de hoxe, municipal, que se está a traballar, certo é, para que sexa integrado no Sergas, pero a día de hoxe seguimos nós ca xestión deste programa. Sí se está a facer dende sanidade, medidas de prevención e medidas de asistencia. Dende educación, que tamén nomeou a señora Inma, campañas de alcohol e drogas, chegan a 800 alumnos este ano, xornadas de sensibilización vítimas de accidentes de tráfico relacionados co consumo, colabora DXT, subsector de tráfico da Guardia Civil, salvar vidas xuntos, 1.674 escolares. Que é o que non se fai? Non se fan, por exemplo, como programas como Ocio Ourense, que no seu momento costaba uns 70.000 euros máis ou menos do Plan Nacional de Drogas e de Deicomisos, que eran alternativas de ocio, é dicir, subvencionábamos que a xente se fose a facer running nocturno, surf na iña, cociña ou este tipo de cousas, sin ademais non ter en conta vulnerabilidades nin situacións económicas naquel momento. Esas sí que os quitamos. Outros programas de prevención da saúde, non. De hábitos saludables, como o programa así que se leva nas aulas, non o quitamos. Ese sí que se manteñen, sí que se están a facer. Non é certo que non se estén a facer. E por último, simplemente, nomear que sí, isto é unha situación que é certo que hai xente nas rúas en Ourense, que temos 20 prazas, pero teño aquí os datos do albergue dos últimos meses. Ni un só día quedaron prazas, o sea, estivo a ocupación ao 100%. Sin embargo, noutras cidades, como por exemplo Coruña, 58 prazas, case o triple ca nós, está completo. Santiago, 25, está completo. Vigo, con 38 municipais, máis 38 en Teis, máis 17 en Dignidad, están completos todas esas prazas. Parece que só hai que facer isto aquí. Falou vostede de programas que están a facer en Vigo e en Lugo. Pois precisamente Vigo, con, se sumamos en total máis de 80 plazas, están todas completas donde se fan ese tipo de programas. Aquí non están completos e sí que facemos traballo de reinserción. Nada máis. Gracias. Gracias, Tamara. Vamos co segundo turno, baixamos un minutiño e doulle a palabra a Natalia. Cuando queiras, Natalia. Nada, é un moi breve, polo que entendo tamén, incluso por parte do goberno municipal, creo que o diagnóstico témolo todos claro. Creemos que o Concello ten que xogar un papel fundamental ante esta problemática. Poñemos en valor tamén todos o papel imprescindible das entidades do terceiro sector, que a verdade é que, a pesar de ese repunte, pois, cos medios que teñen e con igual financiamento en algún caso, pois ao final salvan a situación. Creo que tamén lle entendín á concelleira que é evidente que hai que reformular e modificar o que podamos nese regulamento para adaptalo, porque quizáis que os datos son os datos, obviamente, quizás se hoxe, a pesar de que hai máis persoas na rúa, non se encha o fogar do transeúnte precisamente por culpa das limitacións que ten ese regulamento que aprobamos fai 12 anos o Partido Socialista e que hoxe en día a realidade é distinta. Polo tanto, creo que merece unha pensada. Con respecto aos programas da Concellería de Saúde, o que se leva facendo durante moitos anos neste concello, vostede sabe como a min que a dotación da Concellería de Saúde rebaixouse nos últimos anos, que moitos programas como o Ocio Ourense, que non é exactamente como vostede di, eran 80.000 euros para dar alternativas de ocio saudables aos mozos e mozas. Hoxe a única alternativa de ocio non saudable son festas, festas e festas. De educación bastante pouco. Polo tanto, eu creo que deberían, sí, comprometerse a subir partida, a reforzar o persoal, porque hai dúas, como máximo, tres persoas na Concellería de Saúde que está en Vasco da Ponte agora mismo baixo mínimos, a UCA, que fan un labor impresionante, está aquí ahora, perdón, a UCA, que fan unha labor impresionante, que terá que pasar ao Sergas, as persoas que hai alí están totalmente desbordados e desbordadas pola afluencia de persoas ás que teñen que suministrar a metadona. E eu creo que sí merece a pena que o Concello de Ourense poña máis carne no asador. Pola nosa parte van contar sempre co noso apoio para calquer cuestión deste tipo que afecta, eu creo que a inmensa parte da cidadanía. Grazas. Gracias, Natalia. Non sei se por parte dos compañeros de Luis algún queredes tomar a palabra. Puga, espera un segundiño. Cuando queiras. Sí, vén a conto por unha reflexión que eu creo que é importante e que ao respecto de todo isto non se fixo aínda, non? E xa que estamos de reflexións, quero facer mención a unha que fixo o alcalde, é unha pena que non este, que se puxo en plan marxista cando pedía a intervención pública, non? Para a protección dos empresarios frente ás baixas laborais, o que pasa é que xa sabemos de que Marx falo, verdad? De Groucho e non de Karl Marx, non? Digo que é importante a reflexión do que estamos falando sobre o seguinte tema, é dicir, non esquezamos que todo o tema do sinfogarismo ten moito que ver ca situación económica das sociedades. Na medida en que avanzan os desequilibrios e estamos nunha fase na que esos desequilibrios cada vez son maiores, porque cada vez hai máis acumulación de riqueza en menos mans e, por tanto, eso implica que cada vez haxa máis pobreza, eso forma parte tamén de un problema posterior que acaba derivando nesto. E outro do que eu creo que lle demos neste debate pouca importancia e que si a ten, sobre todo pro futuro da xente máis moza, é a xestión do ocio, e especialmente do ocio nocturno, que fan os propios concellos. Eso acaba derivando en que, efectivamente, ao perder certas referencias e ao perder ou imbuirnos en toda unha mecánica de drogas e alcohol e demais cousas, acaba provocando nas xente máis moza despois situacións parecidas a esas. Nada máis. Gracias, Puga. Por parte do Partido Popular, un, dous, tres. Inma, cuando queiras. Nada, simplemente ya lo dije en la primera intervención. Nosotros, desde luego, lo que queremos es que se ponga, que se ataje cuanto antes si hay una necesidad en la ciudad, que la hay, y vemos que hay gente que está durmiendo en la calle. Es algo que como representantes públicos no podemos quedarnos impasibles, porque es una realidad que está ahí, y vuelvo a decir, son personas. Entonces ahí tendréis todo nuestro apoyo para todo lo que sea necesario. Y lo que me estaba refiriendo en la Concellería de Sanidade es que hay que poner un plan municipal de salud, implementarlo, porque ahí es donde se escucha, donde se dialoga con las entidades y con las instituciones sociales y se ven las necesidades en cada momento de primera mano. Y tiene que ser un plan que es vivo, que es activo y que se van viendo las necesidades día a día. Y luego es fundamental la prevención. Sí que es verdad, me has comentado algunas cosas que se hacen en prevención, pero hacen falta hacer más cosas. Si no, la realidad no estaría como está. Es decir, tenemos que seguir trabajando y previniendo esas conductas adictivas en la sociedad, pero especialmente en los adolescentes y en los jóvenes, porque son el futuro de nuestra sociedad. Y ahí estoy de acuerdo con el compañero que decía del Bloque Nacionalista Galego, que es fundamental darle alternativas de ocio. Entonces, para eso el Concello tiene que también aportar opciones. Y nosotros vamos a ayudaros en todo lo que sea posible y tenéis nuestro apoyo. Gracias. Gracias, Inma. Y cierra el debate Tamara, cuando quieras. Nada, simplemente añadir que no hay ningún problema en revisar, creo que estamos de acuerdo todos, si se quiere, las normas de uso del hogar del transeúnte, pero que políticas desde Sanidad y desde la Consellería de Educación ya se están haciendo en cuanto a la prevención, sobre todo en estos colectivos como estudiantes y adolescentes, máis cativos e máis mozos, e que neste caso nos vamos estamos de acuerdo, pero que es algo que ya se está haciendo, que aquí parece que no se está haciendo nada y sí se está haciendo. Gracias. Gracias, Tamara. Pues entonces sometemos a votación esta moción 6.6. Miramos quién falta. Nos falta Luis Seara y el alcalde en este caso. Y Ana que falta, vale. Entonces, votos a favor de la moción. Partido Popular, Partido Socialista y Bloque Nacionalista Galego. Partido Socialista y BNG. Y abstenciones de Democracia Ourensana. Muy bien, una vez que la secretaria tomó nota, vamos a la moción 6.5. Moción del Grupo Municipal Socialista para a creación dunha liña específica de axudas económicas para as persoas celíacas con menos recursos no Concello de Ourense e a posta en marcha da rede Ourense sen Glute. Toma a palabra por parte do Partido Socialista, Natalia, de novo, cuando queiras. Grazas, tenente de alcalde. Ben, outra iniciativa con marcado carácter social no día de hoxe traemos dende o Partido Socialista, en este caso para tratar as carencias de un colectivo moi específico, que é o das persoas celíacas. O vindeiro 16 de maio, precisamente, conmemórase o Día Internacional da Enfermidade Celíaca. Xa se vén conmemorando dende o ano 2023, é un día no que se pretende visualizar esta enfermidade, tamén a necesidade de que se produzan diagnósticos e que haxa axudas por parte das administracións públicas para estas persoas que teñen que cambiar totalmente os seus hábitos de vida e adaptarse a unha nova realidade. A enfermidade celíaca é unha enfermidade autoinmune e está provocada, como sabedes, pola inxestión de alimentos que conteñen glute. Agora mesmo, en Galicia, para non ir máis lonxe, afecta, segundo os datos da Asociación de Celíacos de Galicia, a un 1% da poboación. Pero un por cento da poboación que son preto de 27.000 galegos e galegas que no seu día a día teñen que convivir con ela. Tamén, segundo os datos desta asociación e da propia federación, dice que ano a ano, nos últimos 10 anos, pódese ver como a diagnose da celiaquía aumenta cada ano en torno a un 30% na poboación galega. Dese 30% que hai novo, hai que ter en conta que, segundo os datos tamén destas entidades, preto dun 75-80% da poboación total da nosa comunidade autónoma non sabe que é unha persoa celíaca aínda, a día de hoxe. E que pasa cando eres celíaco ou celíaca? Pois, basicamente que tes que cambiar os teus hábitos alimenticios, sociais e sanitarios, e prodúcese un problema, hai que dicilo, de tipo económico. E por qué? Porque as necesidades das persoas celíacas non teñen nada que ver cos que, afortunadamente, gozamos de poder comer prácticamente de todo e ter unha alimentación, digamos que, normal. Cal é a diferencia? Por poñelo no máis básico, para unha persoa celíaca, unha barra de pan ou 100 gramos de pan sen glute iríase aproximadamente a 1,25 €. 1,25 € para unha persoa normal que non teña ningún tipo de enfermidade deste tipo ou alerxia, un trociño de pan de 100 gramos pois serían 0,25. É dicir, que se multiplica ata un 400% o custe de moitos alimentos máis básicos. Estos pódense extrapolar á pasta, ao que, pois, o pan neste caso, e a outro tipo de alimentos. Eso no día a día dunha persoa celíaca que supón? Pois que ao final do ano a cesta da compra comparada cunha persoa normal aumenta en que se gasta de media máis de 1.100 euros a maiores, 1.100 euros para ter unha alimentación adaptada ás súas necesidades. A pesar de que, bueno, o Goberno de España, neste caso, fai pouco, sabedes que rebaixou o IVE destos productos sen glute dun 10 a un 4%, non é suficiente para, digamos que, todas estas persoas superen esa fenda económica, e máis cando se trata de persoas que xa contan con escasos recursos. E por eso, basicamente, traemos esta iniciativa aquí, porque creemos que, ao igual que xa hai proxectos pioneiros e experiencias piloto, non hai que ir moi lonxe, no Concello de Barbadás, por exemplo, donde fai máis de un lustro, se creou unha liña específica de axudas ás persoas celíacas que ven a proporcionarlles anualmente unha axuda económica de 400 euros por persoa diagnosticada e residente nese municipio. Pois nós criamos que o Concello de Ourense, ao igual que outros concellos de Galicia, tiña que tomar partido neste problema que cada día afecta a máis xente. E que traemos a este pleno? Pois, basicamente, recollemos o guante das nosas Xuventudes Socialistas de Galicia, que fai pouco tamén levaron ao Parlamento de Galego e pedíronlle á Xunta de Galicia que non mirara para outro lado con estas persoas. Traemos tres propostas básicas. Unha, que o Concello de Ourense conte cunha liña específica de axudas para as persoas celíacas con Veña que vou rápido. Con menores recursos do Concello de Ourense, que se poña en marcha desde a Concellería de Saúde unha rede que nos denominamos de Ourense sen glute, na que poidan levarse adiante campañas de información, de divulgación, cursos de formación, non só para o mellor persoal de hostelería ou afectados e afectadas, senón para a cidadanía en xeral, para saber como manipular ou como facer menús apropiados para esas persoas celíacas. E, finalmente, solicitarlle á Xunta, ao igual que o fixeron os nosos compañeiros no Parlamento de Galicia, que hai que impulsar plans tamén para que os establecementos hostaleiros de Galicia se adapten ás necesidades desas persoas, porque queda aínda moito por facer. Gracias pola exposición, Natalia. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, Ruth. Sí. Cuando queiras. Hola, bo día, moitas grazas. Pois, como ben explicou Natalia, pois eles traen unha moción na que explican ben na moción, na parte expositiva, pois cal é a prevalencia da celiaquía, que por certo é bastante elevada, así como tamén explican o sobrecusto da cesta da compra para as persoas con celiaquía, debido sobre todo ao sobreprezo que teñen os produtos sen glute. Tamén fai referencia a que dende o Estado que se está actuando reducindo o IVI de algúns produtos como do pano. Pois isto foi, a verdade que foi en resposta a unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza que dende o Ministerio de Facenda pois tiñanlle un IVE moi alto e houbo unha sentenza que dixo non, vostede teñenlle que baixar o IVE a ese tipo de pan, non? E despois tamén pon algún exemplo como o que acontece no Concello de Barbadás, que se habilitou unha achega esa de 400 euros, e propón pois que no Concello de Ourense que tamén se faga unha achega para as persoas con menos recursos. Dende o Bloque Nacionalista Galego, pois concordamos con que se cree unha liña específica de axudas económicas e entendemos que deberían ser graduais, non lineais, como se está a facer en Barbadás, pero bueno, eso xa é unha decisión, non? Que sexa pola renda per cápita, porque non é o mesmo ter unha renda per cápita anual de 70.000 euros que ao mellor de 7.000 euros, non? Entón, que polo menos que sexa gradual. E tamén entendemos que estas axudas, ademais, pois non só deberían ser para as persoas con celiaquía, sino para aquelas persoas que tiveran algún tipo de alerxia alimentaria que lle supuxera un sobrecusto no gasto familiar, pois eso, en materia alimenticia, e como non aportando, pois eso, un informe médico. E tamén concordamos con que se fagan campañas dende a Concellería de Saúde, campañas informativas e de divulgación, e que tamén que a Xunta pois, poña o seu grau de area e faga fincapé pois, en determinadas cuestións como a adaptación da hostelería ou que está dentro das súas mans poder facelo. E dende o BNG o que sí que lle pedimos ao Goberno municipal é que teña sensibilidade, porque entendemos que é cuestión de sensibilidade, e do mesmo xeito que cando no concello, como en todos os concellos, se fai unha cabalgata de reis e os caramelos que se reparten pois, son caramelos sin glute, sin lactosa, pois que isto tamén se leve a todas aquelas actividades que se fagan dende o concello nas que haxa un reparto de comida, porque, por exemplo, relacionado no magosto xa se tiña feito, había anos, non? Entonces, hai anos, perdón. Entón, que teña ese tipo de sensibilidade, sobre todo si hai crianzas, non? Porque ao mellor a crianza que é celíaca, pois ao mellor, pois, non sei, non ten por que ser atoparse con ese problema, non? Que polo menos que teña unha alternativa a eso e tamén as actividades que se fagan dende a área de xuventude, que xa se falou antes, e a verdade é que eu. Non concordo con que se estean facendo cousas, é verdade que algunhas se están facendo, pero deixaron de facerse moitas, porque a día de hoxe a Concellería de Xuventude é un reservorio para artes e festexos, para a Concellería de Cultura, é un reservorio de cartos, e sí que é verdade que no caso de que se decidan a facer algún tipo de actividade ou campamentos ou, non sei, excursións ou actividades que poidan facer coa mocidade, nas que implique reparto de alimentos, pois que se teña en conta esta circunstancia e que para eses mozos e mozas ou para esas crianzas pois haxa unha alternativa. Como cuestión de sensibilidade, non son grandes cousas, é algo que non leva moito. E despois tamén en relación á mocidade, pois gustaríanos que o grupo de goberno deixase de encaixar a mocidade como a ten encaixada aí dentro de unha caixiña que o único que necesita é festas, que é verdade que necesita festas, porque así que necesita, está nunha idade que nas necesita, pero a mocidade ten moitísimas máis inquedanzas, é multidimensional, non é plana a mocidade, e é unha etapa de efervescencia, é unha etapa na que son supercreativos, que son superatrevidos, que se lanzan a todo, e non lle cortemos eso e que só o poidan desenvolver nunha festa, non? Pois hai moitas máis opcións que se poden levar a cabo. E si, de intervir, se me deixa solo un momento, e tamén algo que é cuestión de sensibilidade, ao mellor nos pregos administrativos, ou, perdón, nos pregos que se fan, son técnicos, creo, disculpade, nos pregos nas concesións que se fan ás cafeterías que ten o Concello, pois o mellor que sexa un criterio de valoración o feito de que esas cafeterías ou o que sexa a concesión que fagan que teñan unha sensibilidade, que dean unha alternativa, non, ás persoas celíacas, dada a alta prevalencia da enfermidade, e a outras persoas que poidan ter alerxias alimentarias, e mesmo incluso que sexa un criterio obrigatorio, porque ao mellor pode selo, non descoñezo, pero si pode selo, pois que, porque eso amosa que é un goberno que tería sensibilidade con ese tipo de cuestións. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Ruth. Por parte do Partido Popular vai a falar Inma. Cuando queiras. Buenos días nuevamente. Bueno, nosotros desde el Partido Popular creemos que es importante trabajar para dar una mayor visibilidad a esta enfermedad en Ourense y, en la medida de lo posible, pues aportar nuestro granito de arena para mejorar la vida de los celíacos. La red que propone llevar a cabo el Grupo Municipal Socialista nos parece una muy buena idea. Sería interesante crear, pues, una agrupación de establecimientos que garantizaran precisamente esas alternativas sin gluten y que vigilaran que se evitara esa contaminación cruzada. Y desde la Concellería de Sanidade del propio Concello también se podrían conseguir grandes cosas y con un presupuesto reducido. Por ejemplo, incluido buscar colaboración con otras instituciones que dieran esa formación a estos establecimientos en la red para elaborar estos menús adaptados a las personas celíacas, a la vez que visibilizan la celiaquía a la población general. Por cierto, son medidas que ya se están haciendo en otros muchos ayuntamientos. De hecho, muchos incluso cuentan con una pegatina oficial expedida por el propio ayuntamiento en el que se advierte, que ese establecimiento tiene esa alternativa sin gluten. También sería un incentivo para aquellos establecimientos que no tienen ese menú sin gluten, el hecho de estar en la red, les incentivara a hacer esta alternativa de menú sin gluten. Eso con respecto a los primeros puntos de la moción. Y en cuanto al tercer y último punto del acuerdo de la moción, aquí sí que, señores del PSOE, es que siempre es más de lo mismo. Parece como si cada problema o cada conflicto o cuestión municipal, sí o sí hubiera que instar a la Xunta a hacer esto o lo otro. Y no digo que como oposición no deban pedir al gobierno autonómico que tome esta otra medida, pero no procede. Le voy a decir el por qué creo que no procede. Primero, como usted bien decía, señora Natalia, tienen suficientes parlamentarios socialistas y ourensanos que pueden trasladar estas necesidades en el sitio adecuado. En ese caso sería en el Parlamento de Galicia. Por otro lado, entramos de nuevo en el tema de competencias y de naturaleza de la moción. Si queremos buscar en problemas locales, tenemos que ver las soluciones en perspectivas municipales. Yo entiendo que es muy sencillo hacer un copia y pega al final de cada coletilla en cada moción, porque siempre está, pero en este caso justo no. Y por último, le digo, en este caso concreto, justo no, porque no tiene mucho sentido cuando hace escasos meses, justamente en enero, la Consellería de Política Social e Igualdade firmó un convenio con la Asociación de Celíacos de Galicia. Un convenio para seguir fomentando un comercio y restauración totalmente adaptado a las necesidades de las personas celíacas. Concretamente, la iniciativa se llama la Restauración Gallega sin Gluten. Y en ella se distinguen aquellos comercios de referencia donde los celíacos pueden hacer la compra, con total tranquilidad y restaurantes que pueden comer con total garantía. Actualmente son casi 300, tanto los comercios como los centros hoteleros que participan en el programa, en el que la Xunta lleva invirtiendo más de 200.000 euros desde el año 2020. ¿Con ello qué pueden hacer los locales que participan en esta iniciativa? Pues pueden formarse en la elaboración de menús sin gluten, pueden recibir asesoramiento técnico e información sobre los distintos proveedores y a la vez se someten a auditorías o inspecciones técnicas para ver que realmente están cumpliendo estas medidas. Es decir, todo aquello que instan a la Xunta para que lo haga, realmente ya lo está haciendo. Entonces, se puede proponer más o menos, pero justo en este caso, en que es un convenio entre la Xunta y la Asociación de Celíacos, que digo yo que la Asociación de Celíacos son los más indicados para ver las necesidades que tienen, yo creo que hay que seguir trabajando en esa línea. Lo que sí le dirían es que reformulara la pregunta. ¿Por qué en vez de instar a la Xunta de Galicia le dicen instar al Gobierno municipal a seguir el ejemplo de la Xunta y realizar un convenio con ACEGA, con la Asociación de Celíacos, de primera mano para que conozcan las necesidades y de qué manera les puede ayudar más al Concello, ¿no? Mire, le digo seguir el ejemplo de la Xunta porque es un modelo que funciona y que mira hacia adelante, ¿no? Pone las problemáticas de los ciudadanos como única prioridad y a continuación servirnos de los técnicos, de los expertos, de los asesores que más entienden del tema para dar una solución que realmente esté a la altura. No se trata ni de políticas milagro ni de soluciones infalibles, va de reconocer la problemática que existe, hacer caso a los que más hablen y eso implementar medidas para favorecer y mejorar la vida de todos los vecinos. Seguiré en la siguiente. Gracias. Perfecto, gracias, Inma. Y por parte del grupo de gobierno, mi compañera Noa, cuando tú quieras. Buenos días a todos y a todas. Desde el grupo municipal, primeramente expresar que conocemos la traba que puede suponer para una familia, con niños, con pocos recursos, incluso con más de un miembro celíaco, lo que supone hacer la compra. El precio de los alimentos, lo detalló bastante bien Natalia, no voy a incidir en cuanto incrementa anualmente la problemática, pero realmente sí que impacta directamente en la economía doméstica. Por lo tanto, reconocemos que aquí hay una desigualdad bastante grande y que no solo la vemos también al hacer la compra, sino que estas personas cuando quieren cenar fuera se encuentran con que no hay opciones, sucede en los comedores escolares, sucede en las cafeterías de universidad cuando quieren comer, etcétera. ¿Qué pasa? También consideramos que abrir una línea de ayudas únicamente para esta problemática, cuando existen otras alergias y demás patologías tampoco cubiertas por la sanidad, digamos que sienta un precedente un poco complicado. Hay, como digo, múltiples alergias alimentarias que o solo le cubren una parte y diferentes patologías, o que no están cubiertas. Entonces, creemos que no puede ser justo priorizar esta frente a las demás. En tal caso, creemos que la Xunta, dentro de las ayudas sociales de emergencia social que tiene en riesgo de exclusión, debería considerar, dentro del baremo que tiene, puntuar esta casuística para incurrir en estas ayudas. Mientras acrediten que en la unidad familiar hay algún miembro, realmente lo vemos bastante pertinente. De esta manera, es un mecanismo más coherente y no duplicamos canales, ya que el sobrecoste en la cesta de la compra viene por esta condición médica. Por otra parte, decir que ya hace meses yo entré en contacto con ACEGA, la Asociación de Celíacos de Galicia, porque estamos en contacto por diferentes cosas que tenemos en común, y finalmente, lo que queríamos era precisamente darle visibilidad, poner un poco de manifiesto esto y sobre todo divulgar acerca de la enfermedad. Finalmente lo hemos canalizado a través de la Concejalía de Educación, porque creemos que lo más pertinente es hacerlo para los más pequeños, para educar en esto, darle visibilidad, y lo vamos a hacer por medio de talleres informativos en los propios centros de la ciudad, para poder explicar las implicaciones y, a su vez, sobre todo, hacer un entorno más inclusivo, como También van a ser talleres dirigidos al comedor escolar. ¿Para qué? Pois para prevenir contactos cruzados, para que si se dan se sepa como actuar y para que sepan pois, cómo atender a estas personas celíacas. Inma detalló muy bien el tema de que por parte de la Xunta ya dan subvenciones, sobre todo a CEGA, para que impartan estos cursos que estabais solicitando en la moción. En Orense y en el resto de Galicia, lo que hacen es precisamente los locales que tienen menús celíacos les imparten esta formación para que lo hagan de una forma correcta. Y eso, bueno, lo hacen, pues yo creo que es mediante una subvención, como detallaba Inma. Con lo cual, la Administración autonómica ahí está haciendo uso de sus competencias y está cubriendo esto que ya estáis solicitando. Conviene no duplicar y también, como decía, dejar a los que saben hacerlo. ¿Qué más? Bueno, también somos contrarios al tema de andar creando redes, comités, cosas paralelas que no confiamos que no van más allá de lo que es ponerle etiquetas y nombres a nuevos colectivos que al final no sacan adelante, como lo puede hacer la asociación, que es la que controla el tema. Lo que hay que tener claro es que va mucho más allá de poder comprar el alimento sin gluten al precio que se compran los demás. Es decir, aquí el Gobierno central es donde tendría que ponerse las pilas y no sacar pecho por haber bajado el IVA del pan sin gluten, porque ya lo dijo Ruth, lo hizo pues por una sentencia del tribunal, no fue por propia iniciativa del Partido Socialista, que sí que es hoy el que trae aquí esta moción, pero sin embargo lo hizo, repito, sin ser una iniciativa propia, fue por una imposición. Entonces, que se pongan las pilas y le bajen el IVA al resto de alimentos sin gluten, porque solo lo han hecho por el pan, no por el resto. Y pues la propia Natalia dijo que no era suficiente. Y nada más en la primera intervención. Gracias, Noa. Rebajamos un minutito. Y cuando quieras, Natalia. A ver, tratarei de ser o máis clara e concisa e empezarei polo Partido Popular. Faime unha gracia tremendísima que vostedes me falen a min de que lle engadamos peticións á Xunta de Galicia cuando vostedes traen unha moción de corta e pega tipo para instar al Goberno central. É que sempre lles pasa o mismo. Sempre os pillamos co carrito do helado. A ver, independientemente da cuestión, a mí non me parece mal que vostedes insten ao Goberno central, pero botar balóns fora, como tamén fai a concelleira de Democracia Ourensana para decir el Concello de Ourense non pinta nada esto, que ben está facendo a Xunta de Galicia, a min, como comprenderán, e ao Grupo Municipal Socialista non lles vale. O modelo Galicia calidade da Xunta de Galicia vese claramente en Ourense, nesa maravillosa senda da Avenida das Caldas, por exemplo, nas obras do complexo hospitalario de Ourense, que caen a cachiños, ou tamén nese escucha a los profesionales do traslado do Novo a Santos. A verdade é que me parece un modelo brillante, pero aquí estamos facendo outra cousa que propoñer que o Concello de Ourense faga algo. Se non o quere facer, non lance balóns fora. Mira, a Xunta de Galicia, señora Rouco, xa ten desde fai anos, sí, hai cousas que fai ben, no? Pois, digamos que gastroaccesibilidade nos menús escolares. Hoxe levamos aos nosos fillos e fillas a un comedor escolar e se son persoas que non poden comer glute, xa teñen menús gastroaccesibles para eles. Efectivamente, a Xunta de Galicia en eso ten que tomar partido porque afecta a unha parte importante da poboación. Pero tamén no Concello de Ourense fai moitos anos implantamos nós que se fixeran os menús escolares dependentes en moitos casos da Federación de AMPAs que tiveran ese asesoramento nutricional e o Concello, a través da Concellería de Saúde, xa tiña persoas adicadas a eso para que os nenos e nenas de Ourense, aunque non foran as nosas competencias, comeran como Dios manda. Non descubriron a pólvora. E que dicirlle das redes? Pois mire, se as redes non lle gustan, para que vai vostede ás reunións da cidade sabe ou das cidades históricas termais? Para darse un paseo e colgarse a etiqueta? Xa que non lle gustan as redes, supoño que non lle gustará ningunha. Que pasa? Que esta rede sería para traballar e para que o Concello de Ourense ao mellor fora pioneiro en algo de tipo social e de saúde, porque desgraciadamente non somos pioneiros en nada, e menos democracia ourensana. E non lle costa moito económicamente, non lle costa moito, xa sei que prefiren botarlle o gancho á Xunta ou tamén será Cuestión de Pedro Sánchez destas axudas. Eu dígolle o que poden facer, porque nun concello aquí ao lado, en moitos outros, o fan. Se non o queren facer, é o seu problema. Eu creo que a política ten que ter unha utilidade. E o Grupo Municipal Socialista trae isto porque creemos que é útil e que moitas persoas de Ourense lle viría moi ben, porque teñen unha enfermidade, non unha alerxia, unha enfermidade diagnosticada en moitos casos e en outros non. Teñen unha enfermidade, teñen problemas económicos e o seu concello, a administración máis próxima, non lle gustaría que dixera isto é da Xunta ou isto é do Goberno de España. Gustaríalle que de verdade os axudáramos. En eso é no que lles pido apoio a todos. O demais son excusas de mal pagador. Gracias, Natalia. Segundo turno para Ruth, que xa non vai a falar. Por Partido Popular, Inmaculada, cuando queiras. De todas maneras, el problema yo creo que sigue siendo el mismo en esta moción y en otras muchas que traemos los grupos de la oposición a lo largo de todos estos meses cuando hablamos del tema de la salud. Y es que no hay ningún proyecto de salud, no hay ningún plan municipal, no son... Cada vez que viene una moción, pues os planteáis hacer algún tema, pero va mucho más allá. La salud, tienes que ver drogodependencias, tienes que ver obesidad, tienes que ver salud mental. Hay muchos temas y necesidades de salud en la calle. Por eso el Grupo Municipal del Partido Popular vuelve a decir, llevamos proponiendo desde hace meses, desde las primeras semanas de gobierno, un plan municipal de salud. Una hoja de ruta que ponga la salud en el centro de las políticas municipales, una estrategia global y transversal que aborde las problemáticas de salud de nuestra ciudad y un plan integral que englobe acciones de salud públicas encaminadas a la promoción y a la prevención de la salud. Si realmente tuviéramos este plan, pues no sería necesario traer este pleno cada mes pues mociones de estas características. Si realmente tuviéramos una concellería de salud activa, una concellería de salud ambiciosa que intentara atajar con medidas municipales, con medidas locales, los problemas de salud de nuestra ciudad y no simplemente decir gestión de cementerios o protectora de animales. En definitiva, si realmente importara la salud pública a este gobierno, muchas de estas mociones pues no tendrían sentido. Y en cuanto a los señores PSOE, si realmente se centraran en visibilizar los problemas locales y propusieran soluciones acordes con las competencias de un concello y se dejaran de meter con calzador reproches vacíos al gobierno de la Xunta, el tercer punto de la moción sobraría también. Con lo cual nos vamos a abstener. Gracias. Gracias, Inma. Y último turno para Noa, cuando quieras. Sí, bueno, primeramente aclararle a Natalia que las redes en las que seguimos no nos adherimos nosotros, sino pues, vuestros gobiernos y los anteriores. No es una iniciativa nuestra. De todos modos, decir que nos descolgamos de muchos de aquellos comités y redes que no servían para nada, como digo, nos vamos manteniendo en las que creemos que se puede sacar un poco de provecho y hacer comunicación con otras ciudades con similares características para poder intercambiar y hacer sinergias, y seguiremos en las que, repito, se pueda sacar provecho, en las que no, pues nos hemos descolgado y hemos dejado de pagar cuotas inútiles, convenios que no servían para nada, etcétera. Por otro lado, me olvidé de comentarle antes a Ruth que sí, cada vez que hacemos un evento, como véase lo de la cabalgata, el concurso de pinchos, intentamos tener en cuenta a la Asociación de Celíacos y que se sientan incluidos las personas que sufren de esta enfermedad. También en el magosto había pan sin gluten. ¿Qué más? Bueno, también comentar que efectivamente los celíacos existen pues, cuando también gobernabais vosotros, ¿vale? No son de ahora. Y comentar que la medicina del celíaco realmente pues, es la comida, con lo cual el Sistema Nacional de Salud debería de cubrir esto y no debería de cubrirlo solo para los funcionarios del Estado del Partido Socialista, porque sí subvenciona Muface e Isfas una parte para el tema de celíacos, pero no lo hace para el resto de los ciudadanos. Entonces, esta discriminación tampoco nos parece razonable. Y, repito, es el Gobierno central quien debería de bajarle el IVA a los productos que son sin gluten y que no exista una discriminación territorial. No puede ser que un celíaco que viva en Orense pues, sí disponga de más recursos que el que viva en Albacete. Es decir, esto debe ser, pues, entendemos, para todo el territorio, que no haya una discriminación en base a esto. Y nada más por mi parte. Muchas gracias, Noa. Pues sometemos este punto a votación. Votos a favor. Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Votos en contra e abstencións, Democracia Ourensana e Partido Popular. Espera aí, porque sabes que pasa? Que estaba aí Kiko co reloj a voltas e casi me xoga unha mala pasada. Bueno, vamos ca moción 6.7, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o financiamento do sistema de atención á dependencia. Vai a defender esta moción por parte do Partido Popular Ana Méndez, cuando queiras, Ana. Gracias, Aníbal. En primeiro lugar, a señora Benítez, que acaba de saír, gustaríame dicirlle que ela lle chame mocións tipo ou de corta e pega a unha moción sobre o financiamento do sistema de atención á dependencia, eso sí que me parece incongruente. Ademais, como se eles non truxeran ao pleno mocións tipo ou de corta e pega como lle acaba de chamar. Esta moción que apela a que o goberno central cumpra coa responsabilidade e a legalidade da lei de dependencia. É un tema de máxima importancia que é a atención ás persoas en situación de dependencia que lamentablemente está marcado, como dicía, polos incumplimentos reiterados do goberno central. A lei de dependencia ten certas eivas que están lonxe de corrixirse. A principal ten que ver cun problema estructural, que é o financiamiento, algo que Galicia leva denunciando dende hai moitos anos. A lei fixa que o gasto dos servizos e prestacións debe asumirse ao 50% entre as comunidades autónomas e a Administración Xeral do Estado, algo que actualmente non está a suceder. De feito, o propio Goberno central recoñeceu na memoria de análisis del marco normativo de la Lei de Dependencia isto, que non se está a cumplir. Porén, a Administración autonómica está a facer un crecente esforzo inversor para atender as súas veciñas e veciños. Por iso, quero salientar os avances que se produciron na nosa comunidade en materia de dependencia e vou dar datos reais, tal e como reflicten estes datos publicados polo Imserso, na actualidade máis de 78.000 persoas que teñen a súa dependencia recoñecida reciben un servizo ou prestación por parte da Xunta. Esta cifra sitúa a nosa comunidade cunha ratio de atención do 98,46%, unha das máis elevadas de España e 6 puntos por enriba da media nacional. Ademais, nos últimos 15 anos, o número de persoas dependentes atendidas en Galicia multiplicouse por 5. No ano 2025 tamén Galicia investirá no eido da dependencia máis de 700 millóns de euros, dos que preto do 70% proceden das propias arcas autonómicas, mentres que a Administración Xeral do Estado faise cargo da parte restante, que é moito máis pequena. En definitiva, cada ano a Administración autonómica aumenta o seu orzamento en materia de dependencia para poder seguir ofrecendo servizos aos galegos que o precisen, mentres o Goberno central o disminúe. E así o reflicten os datos. As achegas ao sistema de atención á dependencia en Galicia por parte do Goberno central pasaron do 40% no 2023 ao 34,9% no 2024, o que provoca que a débeda acumulada coa nosa comunidade nesta materia supere os 2.500 millóns de euros e dispor deses cartos suporía poder chegar a máis galegos dependentes que precisan algún tipo de atención. Hai que ter en conta, ademais, que sen aprobación dos presupuestos generales del Estado, esta situación se agravará, xa que mentres o goberno galego continuará incrementando fondos, servizos e atendidos, a Administración Xeral do Estado conxelaraos. Por iso, vémonos hoxe obrigados a pedir tamén aquí, para que nos escoiten os compañeiros do Partido Socialista e tomen medidas, que o Goberno central cumpra co financiamento do 50% da Lei de Dependencia para que a participación da Xunta de Galicia e do Goberno central sexa equitativa e que salde a débeda acumulada coa nosa comunidade en materia de dependencia, que ascende a máis de 2.500 millóns de euros para así poder achegar máis recursos ás persoas dependentes que o requiren. E continuarei na segunda quenda. Gracias. Gracias, Ana. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, Puga, cuando queiras. Moitas gracias. Bueno, primeiro, antes de entrar no contido da moción do Partido Popular, creo que é conveniente facer algunha aclaración fundamental ao respecto das competencias, non? Entón, vamos a vernos o que di realmente a lei que fixo, por certo, o señor Montoro, do Partido Popular, a 27/2013, non? Na que o artigo 27 aclara de que son as competencias, non? Unha delas, das que establece as comunidades autónomas, é a prestación de servicios sociais, non? Digo porque estamos nun ámbito municipal, por o tema que Rafa, non sei se está por aí, temos debatido tanto sobre o tema das competencias impropias, verdad? E curiosamente, e isto aínda o outro día, o meu compañeiro Bernardo Varela facía mención no propio pleno da Diputación, a que este mesma artigo da Lei esta 2013 establece que calquera, para que sexa efectiva a delegación de competencias, que poden delegarse, estas competencias en materia de asuntos sociais, ten que ser aceptada polo municipio. Eu creo que todas, non creo eu que no Concello de Ourense nos arquivos aparezca ningunha escrito de aceptación, por exemplo, do SAF, por exemplo, non? Este mesmo artigo establece que ten que ir acompañada da súa correspondente financiación, pero é que di máis, di que se non é así, sería nula sin esa dotación económica, esa transferencia ou esa competencia impropia que asumen os concellos. E é importante o tema dos concellos no tema da financiación, por o que despois aclararei. Pero tamén ese mesmo artigo, o punto sexto, dice que se faculta á entidade local, no caso de que non vai acompañada por esa financiación, para compensalas automáticamente con outras obrigas financeiras que ésta teña coa administración central ou autonómica. É dicir, que o propio concello, ao mellor, ten que pensarse si dos débedas que lle pide ou pagos que ten que facer a comunidade autónoma, ao mellor ten que detraerlle esta parte que non financian do SAF. Non? Bueno, feita esta aclaración, é certo que di o Partido Popular, xa sei o que di o artigo 60 da lei tamén de servizos sociais, que das competencias, eso xa sei, que por certo é do 2008, a lei é do 2008, pero que despois modificaron vostedes no 16 para privatizar unha parte importante dos servizos sociais. Bueno, pero digo que é certo que se establece ese 50% de financiación entre o Estado español e as comunidades autónomas, non? Pero non fala dos concellos, co cal, insisto, isto evidencia que os concellos están asumindo unha competencia impropia. E voulle lembrar o paso glorioso de Mariano Rajoy na época do goberno entre o 2012 e o 2018 ao respecto de diversas reformas do Real Decreto, por exemplo, 20/2012, do Real Decreto 1051/2013, no que o que se fixo durante todos estos anos foi, en primeiro lugar, recortes de dereitos das persoas vulnerables, ao impedir o acceso a estas axudas ás persoas de grado 1 e de grado 2. En segundo lugar, a exclusión das persoas cuidadoras, básica e fundamentalmente mulleres, non?, da cotización á Seguridade Social. E nas leis de orzamentos do ano 2012, 2013, 2014 e 2015, unha reducción de 285 millóns de euros cada ano para a dependencia. Tamén quero lembrarlles que este informe que hai, o último que hai sobre dependencia do ano 2021, do Consello de Contas, lémbralle á Xunta de Galiza o cativo aumento que tuvo das prazas públicas para persoas dependentes, en marco en torno ao 1%, e contrarrestando eso co aumento de prácticamente o 10% das plazas privadas concertadas, non? Este mesmo Consello de Contas acaba de advertirlle nun informe de fai aproximadamente un mes que a Xunta de Galiza deixou de ingresarlle aos concellos 91 millóns de euros e o Fondo de Cooperación Local leva desde o ano 2009 sin tocarlle. Pero, insisto, é certo tamén o que din vostedes de que incumple o Estado a achega do 50%, os datos que tiña un pouco máis, o 30 e algo por cento, pero tanto ten. Pero claro, é que non se arrogue o 70% ou o 60 e pico por cento restante á Xunta de Galicia, porque unha parte moi importante deriva aos concellos. Unha parte moi importante deriva aos concellos. Por exemplo, co SAF, volvo dicir, que é un custe enorme a estos concellos. E cómpre ter en conta, ademais, en este mismo informe, non, que as peculiaridades deste país, de Galiza, deixadme. Digo que este propio informe reflexa as peculiaridades que ten o noso país no gasto social, no que hai unha media por persoa de gasto no noso país de 205,71 euros ano, cando a media do Estado español anda en 135,9 euros ano. É dicir, a maiores de eso, Galiza está infrafinanciada. Xa non solamente pola ratio do 70-30, senón que aínda encima, porque aquí é máis custoso os asuntos e servicios sociais. Gracias por a exposición, Puga. E por parte do Partido Socialista, María, cuando queiras. Bo día, grazas, Aníbal. Dona Méndez Gil. Dona Méndez Gil. Sí que é unha moción tipo, tirar de argumentario, pero é unha honra tirar do argumentario do Partido Socialista para defender a labor do Goberno de España e sobre todo nun tema tan importante como é o servizo de axuda no fogar. Galicia ten un custe moi elevado neste servizo por o envellecemento da nosa poboación. E Ourense aínda máis, porque case o 31% das persoas da nosa cidade son maiores de 65 anos. Ben, envellecemento da poboación, dispersión xeográfica, núcleos rurais con baixa densidade de poboación. É certo que a Xunta de Galicia ten un custe moi elevado para este servizo. O problema é que é un servizo que está saturado, que non dispón dos medios necesarios e que a xestión non responde ás necesidades actuais do mesmo. E é certo que é un servizo que está profundamente infrafinanciado. O está. E o que o pagan son os concellos e as usuarias e os usuarios, porque en case todos os casos contan cun copago. Botarlle a culpa ao Goberno de España, botarlle a culpa a calquera en calquera asunto, a min saben que é algo que non me gusta, porque penso que non é nada constructivo. Esta moción o que fai é que o millor, se temos en conta que hai unha lista de agarda en Galiza de 3.000 persoas que se tarda unha media de case 400 días en facer unha valoración de dependencia, ou que o bono coidado da Xunta de Galiza non cumpriu as expectativas porque a xente pensaba que iba a recibir unha axuda a maiores e o único que se fai é actualizar as axudas existentes, o cual ten unha media máis ou menos de 25 ou 30 euros para cada persoa ao mes, non os 500 prometidos por presidente da Xunta de Galicia. O mellor é que este servizo lles implica un problema porque non están a dotar a política social da Xunta de Galicia dos recursos e os fondos necesarios, porque ao final é un goberno de dereitas e o que queren é dotar outro tipo de consellerías ou teñen outro tipo de prioridades. Pero o que non se pode facer é non que un... Si ten algo que engadir, señor Rodríguez Novo, que lle encanta falar polo baixo, pois pídalle ao teniente de alcalde o turno de palabra. O caso que os que o pagan, ao final, é certo que son os concellos, que non é unha competencia impropia dos concellos de toda a nosa comunidade e do Concello de Ourense. O Concello de Ourense tiña licitado este servicio, que actualmente está en fase de adxudicación, por 17 euros. E o prezo da hora subiu a 23,32, se acaba adxudicando polo que está actualmente. O Estado e a Xunta teñen que financiar o 50% cada un. O Estado non cumpre co 50% que ten que financiar, non chega ao 40%. O ministro recoñeceu esta circunstancia. Dotouse con 1.800 millóns de euros o fondo á dependencia e se incrementou nos últimos 4 anos un 153%. Se recoñecen os erros, se intentan implementar, o cal leva o seu tempo, e se dota dos recursos necesarios. Tamén fai pouco se dotou os fondos NextGen, o PRTR, con, penso que son 50 e pico millóns de euros para a construcción de residencias, que o goberno do Partido Popular construíu nos últimos anos con maioría absoluta na Xunta de Galicia 13 residencias, 13 en 15 anos, das cales solamente 4 ou 5, 4 penso, son de xestión pública directa. Ben, o Goberno de España está a facer o que ten que facer, que é que se non cumple unha das súas obrigas legais é tentar implementala. 1.800 millóns de euros é un 153% máis de investimento no servizo de axuda no fogar. A Xunta de Galicia ten que financiar o outro 50% do Servizo de Axuda no Fogar. E as comunidades autónomas non incrementaron máis dun 9% a súa financiación nos últimos anos no que os custes do servizo de axuda no fogar, ben sexa por os convenios colectivos cos salarios e demais, non o incrementaron. O que fan é, pois, eliminar informes de valoración, desprezar lixeramente o traballo dos traballadores sociais ou bonos coidados ou outro tipo de bonos que sí que teñen un moi bo rendemento electoral, pero non melloran este servizo. Non melloran este servizo. O goberno, que incumpre lixeiramente esta obriga legal, está a por todo o que está na súa man, como a modificación da lei de dependencia. Isto implica, a Xunta di, ou penso que o Partido Popular indica, que non se tiveron en conta factores como a dispersión xeográfica. Si se teñen en conta factores como a dispersión xeográfica e as distintas diferencias entre comunidades autónomas, porque se implementan servizos como a autonomía dos coidados, non solamente no domicilio. Sigue, María, sigue un pouco. Perdón. Senón tamén na comunidade, que facilitan o acceso universal á teleasistencia ou ao servizo de axuda á dependencia, como continuarei na miña segunda quenda, que busquen un culpable no Estado cando a Xunta de Galicia non está a cumprir co seu traballo, non vai solucionar que vostedes cumpran a súa parte. Entón, nós cumpriremos a nosa, pero vostedes teñen que poñer da súa parte con respecto a nin sequera foron quen de transpoñer a disposición adicional segunda da Lei de Servizos Sociais. Hai 12 anos que está aprobada e eso dificulta que podamos acceder a novos investimentos. Entón, se en lugar de perder o tempo buscando culpables, onde sexa, cada un recoñece os seus erros e pon en marcha as súas competencias, ao mellor conseguimos que este servizo, que é o que todos queremos, sexa o axeitado para as necesidades dos nosos veciños e veciñas. Gracias, María. E por parte do grupo de goberno, o meu compañeiro Rafa, cuando queiras. Muchas gracias, teniente alcalde Aníbal. Voy a empezar solamente con una curiosa nota que apunté de María, que dice, no me gusta echarle la culpa a nadie. Oye, perdona, María, pero tú le estás continuamente echando la culpa de todas las cosas que pasan aquí al señor alcalde. Y me encanta lo magnánima que eres cuando la culpa es vuestra. Pero bueno, a veces el PP tiene razón, y en este caso tiene. Yo he leído la moción y en la moción creo que tiene toda la razón del mundo, porque lo que está haciendo el Gobierno central con la Xunta de Galicia, y en este caso con todos los gallegos, lo he apuntado aquí porque a mí los insultos se me suben mucho y entonces dije, es un ultraje tan despreciable, asqueroso y repugnante que es de una bajeza increíble. Eso es lo que está haciendo el Gobierno central. Lo que pasa es que es lo mismo que estáis haciendo los de la Xunta de Galicia con todos los demás ayuntamientos. Y al final, los más pequeños, los que menos poder tienen, los que menos dinero tienen, son los que tienen que gastárselo en una competencia que yo creo que hoy por hoy ya se sabe que no es una competencia propia. Vale, es cierto que tanto el Gobierno central, el Estado o la Xunta de Galicia son los responsables de este enorme fallo. El Gobierno central tiene que dar el 50% y el otro tiene que apoquinar la Xunta de Galicia. Y me parece muy bien. Lo que tienen que hacer ustedes, si el Estado no cumple, es otros foros de debate o incluso lo que yo propuse y el bloque estaba de acuerdo, denúncienlo. ¿Qué es lo que hay que hacer? Denúncienlo, porque yo creo que vamos a ganar. Entonces, lo que se trae aquí es una moción, la típica moción de vamos a quedar bien, estamos haciendo las cosas muy mal, pero con esta moción quedamos bien y le echamos la culpa a otra persona que también tiene la culpa. Porque realmente a mí este tipo de mociones me parece de una cara dura increíble, que creo que sería la cara más dura que he visto si no fuera porque los del PSOE están aquí. Miren, en el 2024, la Xunta de Galicia, el 27 de diciembre de 2024, en un titular pone: la Xunta cierra el año con un gran anuncio sobre la dependencia, que tiene como objetivo cumplir la ley. Es decir, el objetivo de la dependencia para este año de la Xunta de Galicia es cumplir la ley. Vaya, ustedes legislan, pero son los primeros que se la saltan. Me encanta. Miren, he tomado algunas notas, porque no sé si saben que el mayor problema que tienen hoy en día los ayuntamientos de Galicia, y entre ellos los de la provincia de Orense, es que están al borde del colapso porque tienen que sufragar el SAF. Y para que vean que no soy yo el que dice las cosas, les leo de los políticos alcaldes del PSOE, del Bloque, lo que sea. Los concellos denuncian que están al borde del colapso por la falta de fondos. Regidores de todos los partidos exigen más fondos porque asumen competencias impropias, Noelia, impropias, para mantener servicios esenciales como el de ayuda en el hogar. Y ponen aquí, hay concellos cuyo gasto va casi íntegro para la ayuda en el hogar. Y, les digo, Marta Novoa, vicepresidenta de la Diputación, hay cargas que vas asumiendo que te quitan poder para hacer inversiones en el concello. El concello gasta tanto dinero en competencias impropias que luego no puede cumplir con las que la ley le obliga. Cerca de 3.000 gallegos, esto ya es el año 2025, después de la gran promesa que nos hace la Xunta de Galicia de que va a cumplir la ley, cerca de 3.000 gallegos continúan en lista de espera para la valoración de dependencia. Galicia es la cuarta comunidad con esperas más largas, que llegan a una media de 393 días, la cuarta más larga. Les recuerdo que somos 17 autonomías. En fin, ustedes les gusta mucho luego echarnos en cara de que aquí lo único que hacemos son fiestas, y no es verdad. Hacemos fiestas porque es una competencia propia del concello, y mucha otra gente nos dice es que solo sabéis hacer obras. Depende. Cada uno mira las cosas como las quiere ver. Miren, el problema de todo esto no es que ustedes vengan aquí a hacerse el paripé de mira qué buenos somos nosotros, mira qué buenos sois vosotros. Ustedes están jugando con la vida de las personas, y cuando digo ustedes me refiero al Gobierno central y al PP. En este caso la Xunta de Galicia, que tienen una mayoría absoluta. Porque están jugando con las personas, porque un total de 345 gallegos murieron en el 2024 en la espera de la lista para concederle la dependencia, y 2.700 siguen esperando. Y uno puede decir, es que como no nos da dinero que nos corresponde al Gobierno central, tenemos que hacer así las cosas. No es verdad. Ustedes tienen, la Xunta de Galicia tiene un presupuesto de 14.000 millones, y ustedes en ese presupuesto que tienen bastante, que tienen una mayoría absoluta aplastante, pueden hacerlo como les da la gana. Y ustedes se gastan en servicios sociales, para este año 1.323 millones. Y dices tú, ¿eso es mucho o es poco? Pues lo que hago siempre, comparo. Y comparo, y según un informe de la Asociación de Directores y Gerentes de Servicios Sociales de septiembre de 2024, la Xunta de Galicia está en la cola de gasto a la dependencia con una inversión de 1.073 euros por persona y la media estatal es 1.825 euros por persona. ¿Qué tienen que hacer ustedes? Gastarse más dinero en los servicios sociales, porque ustedes, que tienen mayoría absoluta, pueden hacer los presupuestos como les da la gana. Y les pongo un ejemplo que a mí me duele muchísimo. ¿Sabes cuánto gasta la Xunta de Galicia en el SAF, en el Servicio de Ayuda a Domicilio? 140 millones. 140 millones este año. ¿Saben cuánto gasta la TVG? 140 millones. Pues entonces no nos vengan con lo de las fiestas, porque hay otras formas de tirar el dinero y es lo que hacen ustedes en la Xunta de Galicia. Muchas gracias. Gracias, Rafa. Vamos al segundo turno. Bajamos un minuto y Natalia... No, era Ana Méndez. Ana, cuando quieras. Señor Cachafeiro, le dijo la sartén al mango. Como tamén admiro tamén, señora concelleira, o seu xeito de quitarse culpa absolutamente de todo tamén. O admiro, a verdade é que hai certas persoas as que admiro neste salón de plenos, e unha vostede pola esa seguridade que dá cando fala, aínda que este pois cometendo erros ou dicindo cousas que non son certas. Como estamos a falar de datos que tanto, evidentemente, lle gusta dar datos, o cal tamén agradezo. Como eu adiantaba antes, ademais de non achegar o financiamento axeitado, o que se dedica o Goberno central é a facer modificacións normativas sen ter en conta o resto de administracións, que son as competentes e as que xestionan a maioría dos servizos. Así, primeiro, en xullo do ano 2023, o Goberno central publicou o Real Decreto 675/2023 do 18 de xullo, Polo que se modifica o sistema de prestacións en dependencia de xeito unilateral e sen contar coas comunidades autónomas. E ano e medio despois, en febreiro, o ministro de Derechos Sociales, Consumo e Agenda 2030 presentou o anteproxecto de lei que reforma a Lei de Dependencia e a Lei de Discapacidade. Ambos cambios conlevan obrigacións ao resto de administracións sen vir acompañadas do correspondente financiamento, isto é, sen ningún tipo de axuda orzamentaria estatal. A teleasistencia pasa a ser un dereito subxetivo, amplíanse as contías das prestacións e fanse modificacións directas no servizo de axuda no fogar. E de maneira concreta, entre os cambios que se levan a cabo no servicio de axuda no fogar, temos o incremento das intensidades do servizo ao aumentar as horas mínimas para atender a unha persoa en situación de dependencia e a ampliación das accións a realizar no servizo, xa que agora tamén contempla tarefas fóra do fogar, como para ir á compra, ao médico ou ao centro de día, por exemplo. Todo isto leva consigo un encarecemento do servizo, máis necesidade de persoal e modificar os contratos actualmente en vigor que teñen os concellos coas empresas prestadoras do servizo. E quen vai a pagar isto? O goberno central, que é o que fai os cambios como quere e ao seu antollo? Pois non o creo. De feito, actualmente, o SAF percíbeno en Galicia máis de 24.000 persoas, sí, e a Xunta de Galicia achega este ano para este servizo máis de 140 millóns de euros anuais. Sí, por iso tamén pedimos hoxe que se atendan as suxestións feitas pola Administración Autonómica galega a este cambio normativo considerando as peculiares circunstancias, sí, da realidade social e demográfica de Galicia, sí, e que se presente unha memoria económica concreta na que se avaríe e determine o custo da modificación da Lei de Dependencia. Antes de rematar, quero adiantar e deixar constancia aquí de que a Xunta de Galicia e o presidente Rueda xa confirmaron que se revisará o que Gracias. Administración autonómica aos concellos en materia de dependencia e, de feito, da Consellería de Política Social e Igualdade xa se reuniu co presidente da FEGAMP para abordar este tema así que pronto teremos boas novas. Como lle digo, a Xunta comprométese e actúa. E dende o 2009 o Goberno galego multiplicou por 5 o número de dependentes atendidos, triplicou a oferta de prazas sostidas con fondos públicos en residencias de maiores, multiplicou por 6 o número de prazas en centros de día, multiplicamos por 7 o número de beneficiarios do SAF e puxo en marcha medidas innovadoras adaptadas á realidade e ás necesidades dos galegos. Gracias. A continuación vai falar, sí, señor, Puga, do BNG. Cando queiras, Puga. Bueno, primeiro un apuntamento, Rafa. Por a parte que lle toca ao Concello, tamén hai cousas de servizos sociais manifestamente mellorables, non? De acordamos o ano pasado que quedastes casi ou 4 meses, non? Sin firmar o convenio do xantar na casa, entón algunha cousa tamén se poderá mellorar. Pero bueno, en todo caso, para que saian de dúbidas no Partido Popular, voulles dicir que sí, que o Bloque Nacionalista Galego imos votar a favor destos puntos que vostedes nos traen aquí como acordos, porque o Bloque votamos o mesmo no Concello, votamos o mesmo no Senado, votamos o mesmo no Congreso e votamos o mesmo no Parlamento Galego. En este caso, estamos a favor de exixirlle ao Estado español que aporte o 50% que lle corresponde para a dependencia. Pero tamén lle digo unha cousa, nós facémolo alí e facémolo aquí, pero voulle ler un texto, que di o seguinte. Isto fai unha semana, Noelia supoño que vaille sonar a algo, non? Proposta do Bloque, Parlamento de Galicia, Armando tamén supoño que se acordará. O Parlamento insta a Xunta de Galiza a incrementar de maneira inmediata a súa aportación ao sistema de financiamento do Servicio de Axuda no Fogar até situar os 20 euros hora antes do 1 de xaneiro de 2026. Así mesmo, insta o Executivo galego a se dirixir ao Goberno español para lle reclamar o cumprimento das súas obrigas en materia de financiamento do sistema de dependencia, situando a súa achega orzamentaria no 50%, así como reclamar os 2.500 millóns de euros adebedados a Galiza en materia de dependencia desde o ano 2006. Nós propuxemos esta moción. Saben o que votou o Partido Popular? Non. Vale? Eu creo que con eso xa queda como bastante reflexado o interés que teñen en traernos aquí esta moción. Porque, efectivamente, o SAF é unha carga económica brutal para a inmensa maioría dos concellos. Efectivamente, esa modificación da lei de dependencia que vai obrigar ao acompañamento das persoas que o necesitan, vai incrementar o gasto do SAF. E eso, se non hai un aumento de aportación por parte do Estado español e da Xunta de Galicia, vai recaer sobre os concellos. E ao final, o que vai acontecer é xa non solamente que recaia sobre os concellos, senón un problema na prestación do servicio. Aí quenes van acabalo pagando son as persoas usuarias dese servicio de dependencia. E pois unha última cuestión con respecto, falou en un momento da débeda que supuña todo isto para o endebedamento que supón para a Xunta de Galiza. Eu supóñome que aquelo que decía o señor Rueda de que non aceptaban a negociación que fixemos o bloque para que non para condonar a débeda de Galiza, supoño que agora eso xa quedou claro, aceptarán, non, a condonación da débeda, non? Sería por lo menos importante para aliviar as arcas galegas, va? Pero imos votar que sí. Muy bien, María, del Partido Socialista, cuando usted quiera. Grazas, alcalde. A voceira do Partido Popular rematou a súa intervención dicindo que o presidente da Xunta e o presidente da FEGAMP tentarán chegar a un acordo para mellorar cada un dende as súas competencias o servizo de axuda á dependencia. E xa está, con eso sería suficiente se se cumpre. É fundamental que por todas as partes implicadas neste servizo, en todos os servizos, pero especialmente os que afectan a persoas que teñen maiores dificultades, como é o caso das persoas dependentes, e como é unha cidade como Ourense. Temos que intentar que as nosas diferencias políticas e vostedes e nós, porque nós asumimos que o goberno de España ten que facer todos os esforzos necesarios en servizos esenciais, como é o caso da dependencia. E o Goberno de España implementa melloras normativas que poden ter eivas e pódense discutir, pero que tentan mellorar a calidad dos servizos públicos. Non dubido que a Xunta de Galicia tamén o intente, pero temos que poñer todos da nosa parte e traer mocións tipo ou reivindicar temas que son puramente electoralistas non van mellorar este servicio e non van facer que o Concello de Ourense e os usuarios e usuarias teñan que asumir un custe e un servizo que realmente non é competencia do Concello, polo menos non a súa financiación, aínda que sí a súa implementación, porque sí é certo que o Concello de Ourense en materia de dependencia, en materia de política social, hai moitísimas cousas que non fai, que o mellor sería máis útil tratar neste salón de plenos. Con respecto aos acordos que propón o Partido Popular nesta moción, no punto 1, presentar unha memoria económica concreta. A lei que xa está aprobada polo Consello de Ministros conta cun informe amplísimo do impacto económico que supón, e o Goberno de España, con esa memoria, pois incrementou 1.800 millóns de euros o investimento destinado ás comunidades autónomas para este servizo. Tamén incrementou as horas do servizo de axuda á dependencia e recoñece as cotizacións aos coidadores e ás coidadoras, que tamén era algo moi demandado. Impleméntase así mesmo cos fondos do PRTR, que son 1.500 millóns de euros para obras en residencias, 367 millóns de euros en tecnoloxía. E 15,1 millóns de euros na rede de servicios sociais de atención primaria. Entón, a lei sí que vai acompañada de financiamento, que nunca é suficiente en temas de política social, certo. Sempre temos que implementar os nosos esforzos, pero a memoria económica está feita e o financiamento está dotado, aínda que sempre se pode mellorar. Atender as asociacións feitas pola Administración autonómica á realidade social e demográfica de Galicia están contempladas na nova lei de dependencia, porque se atende a dispersión xeográfica, a factores de densidade de poboación e demais, se introducen medidas. Hai, por exemplo, un fondo estatal de promoción á accesibilidade universal que permite que as comunidades de veciños, que é algo que afecta moito na cidade de Ourense, poidan solicitar axudas para pór rampas ou mellorar a accesibilidade en vivendas da cidade de Ourense. É solo para comunidades de propietarios, non as pode pedir o goberno municipal para mellorar a accesibilidade nas vivendas e o financiamento, cumprir co financiamento do 50% da lei de dependencia por parte do goberno, que é o terceiro punto do acordo, tamén o ten que cumprir a Xunta de Galiza, que non está a cumprir co seu 50%, porque dá a impresión de que vostedes fan a súa parte, o goberno non, e os concellos son os que sufren as consecuencias. Non. O goberno financia case o 40% e está a introducir medidas tanto legais como económicas para intentar palialo e chegar ao 50%. É consciente de que calquer tipo de investimento en materia social é esencial para o mantemento dos nosos servizos públicos. A Xunta de Galicia debería tentar facer o mesmo. Grazas. Último turno para Rafael Martínez Cachafeiro, de Democracia Ourensana. Muchas gracias, señor alcalde y compañía. También nosotros vamos a votar que sí, pero este tipo de mociones las podéis llevar al Congreso de los Diputados, a la Xunta de Galicia, y porque aquí venís a traerlas para quedar bien, porque en el fondo si traéis una para pedir la paz por el mundo también vamos a votar que sí, pero en el fondo no sirven para nada. Entonces yo os rogaría que empezarais a traer mociones que tienen algo de que ver con los concellos, o al menos con el Concello de Ourense. Señor Puga, le voy a comentar una cosa sobre lo que usted dice. Dice que el Concello debería de hacer mejoras en los servicios sociales. Mire, por supuesto, pero lo que hay que exigirle a este Concello y a los demás es que cumplan la ley. Y nosotros cumplimos la ley y más. Nos gastamos casi más de 4 millones de euros en los servicios sociales. Entonces, lo que me gustaría era que tanto la Xunta de Galicia como el Gobierno central cumplieran con la ley. Y si ellos solamente cumpliendo la ley, no tendríamos estos problemas. Entonces, a usted, por favor, no nos achaque que nosotros no hacemos eso. Cumplimos con la ley, que es lo máximo que se nos debería de exigir. Pero aparte de eso, hacemos mucho más, hacemos todo lo que podemos, porque al contrario de lo que vosotros pensáis, tenemos sentimientos y somos personas empáticas. Solamente que creemos... ¿Veis? Os reís, os reís. Ah, vosotros sí que traéis aquí este tipo de mociones para quedar bien con quién. Si ya se os ve el plumero. Yo muchas veces cuando os oigo hablar, siempre les digo aquí a mis compañeros, está hablando igual que yo. Cuando no tiene nada que decir, tira toallas por ahí fuera. Así que me voy a callar y os voy a decir una cosa. Para los servicios sociales no solamente hace falta dinero, hace falta también vergüenza. Y eso es lo que os falta, no a vosotros como personas, sino a vuestros partidos. Porque tenéis una cara dura que, de verdad, yo intento mantener mi compostura, pero a veces me lo hacéis muy difícil. Y nada más y muchas gracias. Gracias. Bueno, no sé antes por qué dijo María que nosotros no teníamos competencias, pero ni financiación. Financiación sí que tenemos que tener, que pagamos casi el 4 o 5% del presupuesto del ayuntamiento va para este tema. Bueno, simplemente yo quisiera matizar el tema de lo importante que son algo que yo llamo una especie de falacias fetiche o símbolos o ítems o pegatinas o como queráis llamarla, ¿no? Entonces, antes volví a rescatar esa palabra o ese ítem, el señor Puga del BNG, diciendo es que vosotros antes co tema de xantar na casa tuvestedes 4 meses, ves? Otro ítem, es decir, necesitamos ayudar a las personas que no coman bien en casa. Vale, pues hacemos un programa de xantar na casa y ya está solucionado. Con esa pegatina, con ese checklist que pondrían los del bloque PSOE y PP, ya son felices. ¿Por qué? Porque poner ese checklist hace que cumplas un objetivo, te evita argumentar y te evita razonar. Ahorras muchísima energía. Pero claro, si te pones a mirar de fondo, dices, oiga, perdona, es que xantar na casa, o programa de xantar na casa é unha merda. Por qué? Porque resulta que lo estaban utilizando casi nadie y una vez que lo hemos pasado a la Xunta de Galicia, no sé si bajó de 60, o sea, empezó con 250 personas. Bajó a 60, 70. Y ahora que lo transferimos a la Xunta de Galicia, creo que había anotados la primera vez 15 o 19. O sea, casi nadie. Eso, pero claro, eso requiere razonar. ¿Por qué? ¿Por qué no? Requiere reconocer que é unha merda. Entonces, que ocurre? Para evitar todo eso, digo, ya tenemos el xantar na casa con la Xunta de Galicia, checklist. Le hacemos una cruz y ya está. Eso es para lo que vale el bloque. El PSOE y el PP. Checklist, ítems, pegatinas. Lo mismo que decíamos, cuando hay un problema en el PSOE, se crea una oficina de gabinete de crisis de tal y ya está solucionado. Por lo menos ya tenemos las manos libres, perfecto. Con eso lo que decía Rafa, la conciencia, ya tenéis la conciencia tranquila, aunque después no valga para nada. Y rescato a una frase que escuché ahora, lo que dijo el Puga. Dice Puga, é que nós votamos o mismo aquí, na Xunta de Galicia, no Parlamento de Madrid e en Europa. Claro que votáis lo mismo, pero hacéis lo contrario. Ese es el problema. Claro que votáis lo mismo en todos lados, aunque faga falta, pero luego hacéis lo contrario. Sois hipócritas. Ora, votar, sí, votar é moi fácil onde hai que votar? Trai que firmo, trai que firmo. O que faga falta. Bueno, vamos ya entonces a votar, por favor, esta moción. Votos a favor? Democracia Ourensana, PP y BNG. Votos en contra, ninguno. Votos en contra, PSOE. Votos en contra, PSOE y abstención cero. ¿Esta moción de quién era? ¿Del PP? Ah, por eso votó en contra el PSOE. Vale, vale. Bueno, vamos ya con el siguiente tema, que sería ruegos y preguntas. Muy bien, empezamos entonces con ruegos y preguntas. Un segundiño. Va muy rápido el pleno. Y ya te digo, estoy muy contento. Y en ruegos y preguntas tenemos solamente una pregunta escrita con anterioridad, ¿no? Vale. Entonces, empezamos por el BNG, PP y PSOE. BNG, PSOE y PP, perdón. Y el BNG empezará por el BNG. ¿Quién empieza? Ruth Reza. Vale, unha escrita, vale. Entonces tedes unha escrita, entonces la podéis leer para que tenga más... Vamos a un pouco a ponerla en escena. Entonces, si me la queréis leer, la que tenéis escrita. Erea Blanco, un segundiño. Erea, cando queiras. En relación ao proxecto de rehabilitación da Cadea Vella situada na Rúa do Progreso, cales son os motivos aducidos polo Ministerio para denegar a axuda ao proxecto presentado polo Concello? Gracias. Bueno, la pregunta es muy fuerte. Dice el BNG, en relación ao proxecto de rehabilitación da cadea da cárcel, sita no Progreso, a vella cárcel do Progreso, cales son os motivos que argumenta o Ministerio para denegar axuda ao proxecto presentado polo Concello? Bueno, este tema igual nos tendría que responder mejor Natalia Benéitez. Como ya dijimos nosotros en nota de prensa, no hay ningún argumento del Concello denegando ninguna subvención. No, no hay ninguno del Ministerio, ninguno. Entonces, acabas de hacer una pregunta, no sé si es capciosa o qué, porque no hay ninguna información. Solo sabemos que el PSOE le dijo a la prensa que nos han denegado la subvención, lo cual nos parece gravísimo que el PSOE maneje información confidencial, porque eso significa que tiene tejemanejes con el gobierno central y seguramente le dicen a estos de Orense ni agua. Entonces, claro, esto es una cosa gravísima. Está aquí el señor Fran Lorenzo, dinos por favor cómo está este tema y si nosotros tenemos notificación al respecto. No, no tenemos notificación al respecto y la pediremos por el registro oficial al Ministerio. Nada más porque no nos ha llegado. Hay un proyecto, Erea, del BNG, hay un proyecto que nosotros hemos presentado y no nos han dicho ni que sí ni que no. Lo único que sabemos es que el PSOE dice y ya está denegado. Tócate los cojones, como suele decir vulgarmente. Sí, claro. Vai, o BNG recibiu unha comunicación do Ministerio, o sea, que xa recibiu o BNG, entendemos que o Concello de Ourense tamén a ten que ter recibida, dicindo que non se axustaba ás bases. E entón nós preguntamos, precisamente, porque se temos esa comunicación nós, pois máis comunicación terá que ter o Concello. Pois tú imaxínate como está a cousa, que ten información o PSOE, o BNG e o Concello de Ourense non ten ningunha información. Vaya ben que fan, as cousas o do Goberno central. Vale? O sea, o Concello non ten ningunha información ao respecto. Flipante, e tena o PSOE e o BNG. Un escándalo. Bueno, sí, por favor, Natalia. Natalia, por favor, para intervenir Natalia. Vamos a ver, eu creo que a pregunta é como estará o Concello para que non se enteren de nada? Esa é a pregunta, para fixar o Perdona, foco. Perdona, pero se non mandaron nada. Mire, hai unha cousa básica. Se vostede lee as bases da subvención, hai uns requisitos básicos que hai que cumprir simplemente para que acepten o proxecto e para que lle den a subvención. Pregunto eu, como o Concello de Ourense, o Goberno municipal, se non acreditou a disponibilidade orzamentaria Para sufragar a parte proporcional nese proxecto e non acreditou que a Cadea Vella e Vic pretende que lle den unha subvención. Hombre, a ver, blanco en botella. Vamos a ver, tú puedes decir misa, pero nosotros tenemos que tener una notificación porque la administración se comunica escribiendo, ¿vale? Entonces nosotros no tenemos ninguna comunicación, chica, es una auténtica chapuza. Segundo, como é posible que isto xa o dixeramos publicamente, se publicara unha resolución a finais de 2024 e diga hoxe que inda van a preguntar ao Ministerio? É que son ineptos. Nosotros no somos ineptos, sois vosotros tramposos los del PSOE, que ya robasteis la subvención de la Plaza de Abastos y ahora con esta no lo robáis igual. Se llama robar. No, esto no es una tertulia ya, es una cosa que te digo dos veces y otra constantemente. Entonces, el PSOE robó a la ciudad de Orense la subvención de la Plaza de Abastos, no la robó. La robó. Y ahora, con la cárcel, está haciendo lo mismo, porque no tenemos ninguna notificación al respecto, ¿vale? Bueno, siguiente tema. No, nos la robó el Partido Socialista a toda la ciudad de Orense, a todos los ciudadanos. Por favor, número dos. Número dos. Erea, no te, escucha, puedes gritar, tienes que gritar el triple porque no salen los micrófonos. Mira, tienes que gritar el triple para que se recojan los micrófonos ya en cámara, el triple por lo menos. Ponerte de pie ayuda, ¿eh? Erea, por favor. Si, quere que lle lea a resposta que temos? Vale, bueno. Na nómina do mes de abril non se abonaron as débedas pendentes a bombeiros e a policía local, malia, supostamente, sobrarnos cartos no capítulo 1 e ter aprobado unha modificación de crédito sumando máis cartos. Entón, policía local e bombeiros non son os únicos empregados municipais coas que se teñen débedas. Existe moito máis persoal desta casa que non se ten abonado as xornadas extraordinarias e as extras, e o que queremos saber é cales son os motivos polos cales non se lles está pagando en tempo e forma a todas elas. Vale, mira, se te contestará por escrito y en cualquier caso te lo podían haber dicho todos estos sindicatos si son algo listos, si tuvieran dos dedos de frente, porque se les explicó a ellos más o menos 57 veces, quizás 58, no lo sé. Entonces ya se les explicó a ellos, que supongo que lo dirían, pero bueno, es igual, os contestaremos por escrito lo mismo que las 57 veces que le dijimos a ellos, vale. Sí, tercera pregunta, os ruego. Sí, vostede anunciou fai uns días que o tren das Termas ía deixar de circular pola semana para quedar só reducido a fin de semana, e chegáronnos moitas queixas de usuarias, sobre todo persoas con mobilidade reducida que non poden acceder sen iso. Entón a pregunta é cal é o motivo de que se suspenda durante a semana o tren. Mire, se suspende durante la semana el tren porque el tren es un tren turístico, ¿vale? Entonces aquí el PSOE y el BNG y el PP, que son los que hicieron las líneas antiguas, que dijo antes, la portavoz del PP, que son un desastre, las vuestras, pues obviamente es una aberración mezclar un tren turístico con lo que acabas de decir. Gente para que vaya a las termas de movilidad reducida. Oye, perdona, es que un tren turístico no es eso. O es una cosa o es otra. O sea, teníamos un tren que se suponía que era turístico, pero resulta que lo estaba utilizando el 90% de la gente para ir a las termas. Una chapuza. Entonces, ¿qué tenemos que hacer? Una, licitar un tren turístico. Ahora mismo solo tenemos funcionando en fin de semana, porque es cuando hay gente, por la semana vagas y vacío, y para ir a las termas, ahora tienen que ir por el bus convencional. Y ahora mismo, hoy empieza el nuevo servicio en un autobús que iba cada 40 minutos y ahora va cada 30. Con lo cual, todos los que quieren ir a las termas lo tienen muy fácil, que es desde el centro de Orense o desde otros puntos, pues cada 30 minutos va a las termas. Cuarta pregunta. Bueno, logo de que o presidente da Diputación esta semana nos confirmara algo que nós xa dábamos por seguro, non? De que o Partido Popular e Democracia Ourensana levan por lo menos unhas semanas negociando os orzamentos a presentar pro ano 2025 deste Concello, non? E que, tendo en conta que, cando menos, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego non recibimos ningunha documentación ao respecto, e algo que insinuou o propio presidente da Diputación, trasladámoslle, señor alcalde, por favor, si ten previsto darnos traslado de ese borrador de orzamentos aos grupos, ao grupo do Bloque. Bueno, en el tema de los presupuestos, vosotros se os dará lo que marca la ley cuando haya que... Cuando, ¿eh? Tenéis un plazo de enmiendas, se traerán a pleno y después tendréis un plazo de enmiendas. Negociar con vosotros, No vamos a perder ni un segundo, porque el tiempo vale mucho. Y vosotros, que ya habéis dicho por pasiva que vais a votar que no, que mareáis la perdiz, y cuando llamamos antes a Luis Seara para ver si reponenciamos el agua, me vacila y me dice, solo faltaremos temas, se chama en serio, no tiene sentido. Segundo, ¿por qué motivo me voy a sentar contigo a hablar de los presupuestos si, como quien acaba de decir Luis Seara, hai que falar en serio? Ahora quieres, para el agua no, pero para los presupuestos sí. Se acaba de decir Luis Seara que nada con nosotros, que no somos serios. Y ahora me dices tú que a ver cuándo negociamos o te los presentamos y tal. Te los presentaremos cuando diga la ley, porque hablar con vosotros es perder el tiempo. Sois lo peor de lo peor. Sois peor que el PSOE, el Bloque. La quinta, por favor. Vale. En fin, esa actitud responde única e exclusivamente a capricho seu, porque o que fixo o noso portavoz municipal, en todo caso, é tenderlle a man para falar, igual que temos... No, me vaciló, me vaciló. Bueno, o concepto de vacile podémolo ter cada quen dun xeito distinto, Home, vale? Claro. Porque, por exemplo, vacile tamén podo interpretar eu cando o señor alcalde, no seu turno de democracia ourensana, utiliza como alcalde e non como democracia ourensana, podendo desparramar máis de 5 minutos cando nos temos axustados nas dúas primeiras mocións. Vostede como alcalde respondeu claro, pero, en nome de democracia ourensana. Señor Puga, e eso tamén es un vacío legal, es un vacío legal que aprovechamos. Claro, El número 5, por favor. Eso é un vacío legal. Bueno, moi es ben. un vacío, no vacile. Sí, un vacile legal, no, un vacile legal. Pero tamén pode ser vacile legal. Ah, claro. Diga. Bueno, vou entón ca pregunta. Tendo en conta a alarma social xerada estos días co tema da reforma do xardín do Posío, non? É co obxectivo de poder ter información e aclarar dúbidas que poda ter a veciñanza desa zona, en xeral de todo o Concello de Ourense, é un rogo, rogámoslle que convoque unha reunión coa veciñanza e cos técnicos supervisores da obra, ca empresa e máis cos redactores do proxecto, para poderlle ofrecer toda a información, se é que realmente, tal e como calificou vostede, é simplemente un bulo. Vale, moi ben. Mire, nosotros normalmente, ya lo dije, nosotros no solemos contradecir, ni replicar, ni, ¿cómo se dice?, ni aclarar, ni bulos ni avistamientos ovnis. Ayer lo hice porque le pregunté a Fran, oye, este tema que andan mandando un vídeo por ahí, ¿de qué es? Fran me lo explicó y entonces hablamos con un técnico y lo escribí en las redes sociales y mandó una nota de prensa. Pero normalmente no solemos desmentir rumores. No desmentimos rumores ni avistamientos ovnis, esa era la frase. Entonces ya sería el colmo que un majara que manda un hater que manda un vídeo por internet consiga que hagamos una reunión oficial con los técnicos para aclararlo a vosotros. Hacer eso, que un hater consiga eso, ya sería el colmo. Hay un proyecto que se presentó, los vecinos que se le presentó el proyecto, se hizo de acorde con los vecinos. Si se corta un árbol, se cortará por prescripción técnica, y ya sería el colmo que un hater que manda un vídeo por WhatsApp consiga que hagamos una reunión oficial en el Concello de Ourense. Es el colmo. El 6, por favor. Sí, por favor, Ruth. Grazas. Bueno, traemos esta pregunta aquí porque... Baja el micro. Bueno, é un rogo, porque a verdade é que preguntámonos dende o bloque si tanto costa arranxar unha gateira. Rogamos en Xunta de Área que por favor que se arranxara unha gateira, dixéronos que non había ningunha estropeada. Tuvemos que ir alí, sacar fotos, presentar polo rexistro xa dende o mes de febreiro e a gateira sigue igual. E alí as alimentadoras cando van teñen que colocar as taboiñas unha por unha todos os días. Tanto custa arranxar unha gateira? Le pregunto a... Debemos, tenemos pa que teña que vir hasta aquí. Le pregunto al departamento de gateiras. Un segundinho, por favor. Por favor, a concelleira de Saúde, entre outras cosas. Sí, lo que respondí en Junta de Área fue precisamente lo que me indicaron las técnicas del departamento correspondiente, y es que son bienes no inventariados por el ayuntamiento, que en su día se colocaron para llevar a cabo ese fin, pero que al no estar inventariados no podemos invertir recursos en arreglar algo que no está inventariado dentro del ayuntamiento. Fue lo que respondí. Yo Estado, pero Ruth, no se te oye, pero bueno, está bien, no se te oye. Bueno, él ya está, queridiña, lo siento. Bueno, vamos ya al PSOE. El PSOE. Señor Barquero, por favor, cuando quiera. Bos días, señor alcalde. Sin... Por favor, señor Barquero, proceda. Non se lle escoita, é que os micros non se escoita eles. Escóitase a vostede, señor Barquero. Ben, bos días de novo. Sin entrar en maiores polémicas, rogámoslle a ampliación do horario do tren das termas e a apertura dos vasos das termas pechadas, así como das fontes. Bueno, lo de las fuentes lo miraremos, lo del tren das termas, el horario está perfecto el fin de semana, creo que sale cada hora, o sea, con lo cual no vamos a ampliar el horario, usted querrá decir que se amplíen los días, no el horario, los días, porque el horario de los fines de semana no se puede ampliar más. Entonces, supongo que se refiere a los días. Y lo vamos a mantener así, que está muy bien, es cada hora, la frecuencia, y es también para lo que dan dos trenes, tren chuchú, que ya no se podría mejorar la frecuencia. Las fuentes lo miraremos y respecto a las termas llegan perfectamente las que están, y además con la normativa que ha puesto la Xunta de Galicia. En Outariz, como antes decía, están dos vasos grandes que nosotros hemos aumentado la capacidad porque antes se permitía menos gente y lo llevamos al límite, que son 50 y 30, y hay capacidad para 80 personas entonces esos vasos chegan ben. Vale. Las dos. Sigo yo, non? Sí, unha pregunta. Cal é o estado do Centro de Coñecemento de La Molinera en relación ao personal e competencias? Rogamos se nos dé cita para visitar, para que o Grupo Municipal Socialista o visite, como xa se solicitou no seu momento. Vale, pues hai que proceder para sin ningún problema, vale. Venga, muy bien, anotamos eso. Simplemente díganoslo con un día de antelación y ya está. Vale, no hay ningún problema. Un día de antelación llega, cuando quieran ir, vale. El 3. Vale. Con respecto á Praza de Abastos número 1, que queríamos preguntar, aparte de decirlle que está fora de lugar totalmente o que dixo antes de roubar, nos si o asocia con conseguir unha subvención para a Praza de Abastos de 3 millóns de euros que vostedes despois perderon, pois ao mellor si é a man negra, a única que ten a Praza de Abastos encima é a súa persoal. Con respecto a iso, nós queremos saber como poden afectar, si van a afectar ou non, esas posibles indemnizacións que poden darse ou non, que punto de vista ten o Concello acerca da comunicación que se fixo xa do seu desaloxo aos praceiros e o convenio asinado e os compromisos que se adquiriron con el no futuro ás arcas municipais. Bueno, lo he explicado mil veces y no vamos a entrar en tanto detalle, sino el punto número 3, pues vamos, se convertiría en otro punto. En la visión del Ayuntamiento de Orense es que ustedes, no, el PSOE, nos han robado ese dinero y ustedes dicen que lo hemos perdido nosotros. Pero, en fin, la gente tendrá que, con toda la información que nosotros que hemos dicho mil veces, pues llegar a una conclusión. Nosotros mantenemos un robo clarísimo del Partido Socialista del Gobierno español. Bueno, respecto a la Plaza de Abastos, mire usted, nosotros tenemos que cumplir el contrato. Entonces, ¿de qué me está hablando? Nosotros entendemos que no tenemos que indemnizar a nadie. El contrato lo dice muy claro, los placeros se han comprometido a volver según el proyecto que se firmó en Xunta de Gobierno Local en el año 2013, ¿vale? Con las modificaciones obviamente pertinentes que te obliga la ley. Punto. Nosotros no tenemos que pagar los puestos de los placeros, los tienen que pagar ellos. Entonces, ¿de qué me está hablando? No sé de qué me está hablando. Punto número 4, por favor. Moi ben. Queríamos preguntar tamén cal é o calendario que prevé o Goberno municipal para a aprobación do novo Plan Xeral de Urbanismo co apoio do Partido Popular e o visto e prace da Xunta de Galicia. Bueno, ese plan de urbanismo que no es santo de nuestra devoción, es un plan de un urbanismo hecho un 90% por el PSOE, entonces no hable muy mal de él porque es su plan de urbanismo. Lo que pasa es que como ahora no lo aprueba el PSOE, no, pero es su plan de urbanismo por desgracia. Nosotros no nos gusta ese plan de urbanismo, nos gustaría hacer otro, pero el problema que tenemos es que tal es la burocracia tan enfermiza en España, es tan enfermiza la burocracia en España que hacer otro nos podría llevar 10 años. Eso ya demuestra lo enfermo que está un país desde un punto de vista técnico. Cuando un plan de urbanismo te lleva más de 10 años, lo enfermo que está. Entonces, ¿qué ocurre? Nos es mucho más fácil aprobar este y empezar a trabajar en uno nuevo que empezar a trabajar en uno de cero, porque en principio nos dicen que este es mejor que el del año 86. ¿En qué plazo está ahora este plan de urbanismo? Pues creo que lo tiene la Xunta de Galicia y lo devolverá en unos meses a Orense. Y entonces se puede traer a pleno. Repito, nosotros le hemos hecho algunos cambios, pero cambios de fondo de calado no. El plan es en plan del Partido Socialista, por desgracia, conserva mucho de lo que ya había hecho el de cabezas caído por el, entre comillas, cambiazo o lo que sea, y luego hizo el Partido Popular unos cambios, y quien menos cambio hizo ahí fue Democracia Orensana. Y nada más. Entonces no hable muy mal de su plan porque, por desgracia, es el suyo, el del PSOE. Vamos ya con el punto 5. Sí, María. Cristina. Sí. Esta pregunta vai dirixida á concelleira de Educación. Se vai a convocar o Consello Escolar Municipal tras a renovación e actualización dos representantes. Non sei a que te refires co da actualización dos representantes, porque non se fixo o que che iba a dicir. De momento, en momento de previsión non hai, non? Cal é a programación desta última? Sí. Cal é a programación, o orzamento previsto para as festas do Corpus deste ano, si se sabe xa? Bueno, o orzamento que está no presuposto é en torno a 480.000 euros, me parece que está presupuestado, pero normalmente sempre é un pouquiño menos, porque, como saben, ahora basculamos bastante e queremos que as festas principales de Ourense sexan o Entroido. Entón basculamos bastante hacia aí, non? Son unhas festas que antes eran de 8 días e nós facemos ahora un proceso compacto de solamente 5 días. Entendemos que é moitísimo mellor, é moito mellor que sean boas en 5 días que normales en 8, e entón o presupuesto que está de 480.000, pero esperemos que sexa menos, desde logo, non? Porque, como che digo, o forte é o Entroido. E en todo caso, este ano queremos que a Xunta de Galicia poña cuartos, porque non ten sentido que a Xunta de Galicia patrocine todos os eventos que hai por aí festivos en todos os sitios, menos os nosos. Entonces non ten sentido. Entonces, deses cuartos que serán 400.000 euros ou así, esperemos que a Xunta de Galicia poña 200.000, polo menos nos concertos que temos dous concertos e algúns eventos máis. Home, sí, pero non vamos dicir aquí para romper a primicia, non che vou dicir no pleno. Vale. Bueno. Moi ben. Xa está, gracias. Partido Popular. É o señor Pumar, cando queira. Bueno, señor alcalde, nos gustaría preguntar, porque en la pasada, juntas de área, preguntamos por el estado de las piscinas de las Burgas y la verdad es que nos derivan de infraestructuras a medio ambiente, de medio ambiente a termalismo, de termalismo a servicios generales. Y me gustaría que nos dijese usted, como alcalde, qué previsión tiene de la apertura de las Burgas y cuál es el motivo real de la no apertura, independientemente de lo que sean los fallos técnicos de obra, si también hay un fallo de que hace falta una infraestructura básica para poder abrir. Me refiero a limpieza, me refiero a socorristas o lo que considere. Pero díganos, por favor, cuál es su previsión y cuál es el motivo. Nada, pues como ustedes saben, había un problema de filtraciones y creo que está casi resuelto y entonces nada más, ahora vamos en principio a licitar para externalizar el servicio, que sean de pago desde el primer día y nuestra idea es esa, poder abrirlas en 3 o 4 meses una vez que se adjudique el servicio. Difícilmente las vamos a abrir antes porque no tendría sentido abrirlas 2 meses de forma gratuita para luego empezar a pagar, ¿no? Entonces creemos que mejor ya que se abre con el nuevo régimen, entendemos que es mucho mejor externalizar y que sea pago por uso. Disculpamos a María, concejala socialista, que se ha tenido que ir porque estaba indispuesta. Por favor, segunda pregunta del PP. Perdón, repite. Yo no sé si se ve esta foto. Es de unas vallas que están colocadas en la Rúa do 21, a la altura de la Plaza 1000, que llevan 3 meses colocadas allí. El ayuntamiento estuvo actuando al principio y ahora mismo no hay ninguna obra ni se han retirado. Entonces nosotros lo que pedimos es que alguien... Vale, pues, a ver, perdona, era por unas vallas que hay en el 21. Unas vallas que hay en la Rúa do 21, vale, a la altura de la Plaza 1000. Lo que pedimos es que alguien vaya a ver porque llevan 3 meses allí colocadas. ¿Qué? Y no se está actuando. Vale, tomamos nota. Muy bien, perfecto, tomamos nota. Muy bien. ¿La 3? También otro ruego, que alguien del Servicio de Infraestructura se pase por la Rúa do Merlo y la Rúa do Xistal, porque está llena de fochancas. Entonces, que necesitan que allí se produzca una actuación. Y lo mismo, y ya me cuenta como 4, con el Camino Real de Cudeiro. Yo creo que alguien del Servicio de Infraestructuras debería pasar por allí y ver qué hay que hacer en ese Ha sido tan rápido que le podemos dar otra más. No. No, bueno. ¿La 5? Nadie. Vale, pues entonces que tengan unos buenos mayos y feliz Día de la Madre este domingo.